moi boas a todos, moi boas a todas. E benvidas, benvidos a este novo directo. Por certo, xa vexo que nos increparon amplamente aí pola música. Nos prometemos cambiar de música de inicio para próximo... Epa, a ver se me enfoco me ilumino un pouco a cara. Para a próxima capítulo destas conversas. Moi boas, Borxa. Moi boas a todos. Boa noite. Que estou aquí de milagro hoxe. Que hoxe foi Borxa por aí de picos pardos, pero acelerou. Cheguei de milagro, cheguei, sí, sí. Bueno, vamos a ir dándolle rápido e logo saudamos ao final a toda a xente que se suscribiu, a toda a xente que nos debo aí o follow e tal, que foron moitas persoas, agradecemos moito, pero eso sí tal, cando despidamos a Carlos, recordade que, bueno, que vos podedes suscribir con Prime, con Amazon, se tedes Amazon Prime, podedes suscribiros gratuitamente e a nos sempre nos axuda. Simplemente, pois, se non sabedes como, na descripción do vídeo destacanle ou poñendo admiración, suscripción aí no chat, pois aparecen as como facelo. Por lo tanto, recordade iso. E ademais que, bueno, se non nos seguides en Twitter, se non nos seguides en YouTube, en Facebook, en Instagram, en TikTok e en todos os lados, pois seguídenos que aí hai material para dar e tomar. Por lo tanto, xa sabedes, seguídenos aí. E por certo, se vos gusta isto e vedes que vos vai molar o programa de hoxe, compartid en redes sociais, enviádelo a xente por WhatsApp que veñan a pasar unha boa tarde noite de sábado aprendendo sobre todo o tema de Meirás. Sí, bueno, e tamén comentar que na nosa canle de YouTube tedes subidos todos os capítulos, bueno, todas as conversas que mantivemos a semana pasada sobre os entroidos, sobre as primeiras jornadas sobre entroidos a Galiza, todas subidas. Nos, bueno, volvémolas a difundir nas redes sociais, pero podedes entrar aí na canle do Orgullo Galego, suscribirvos e aproveitar para ver as conversas que non puidestes ver a semana pasada, non? E tamén, aproveitando iso, onte venres saiu o terceiro capítulo da serie Arrieiros Somos, unha serie producida por Rubén Riós, en a que bueno, participamos Orgullo Galego, Elena Ferro, Xavigal e distintos concellos según o capítulo onde se grave. Este capítulo é moi bo, sae falando Nieves e Viana do Bolo, eu recomendo, de feito está xa, se non me equivoco, nas 3000 reproduccións, non, Anxo? Sí, Xa por aí superou. está, sí, correcto. En 24 horas, o primeiro xa superou as 14.000 e eu recomendo velos porque están moi ben, son moi bons e incluso aproveitade tamén, se non os vistes, para ver a primeira temporada de Camiñantes o Noso, non? Unha serie que leva máis de 45.000 reproduccións e que está moi guai tamén. Pois sí. Eu aí con Borxa sempre de acordo para difundir esas series que están, a verdade que eu creo que marcando tamén pois os días, non? Os venres que sempre hai novo capítulo. E lembrar que as xornadas sobre o entroido que fixemos a semana pasada están subidas todas na canal de YouTube, por se as queredes ver, algunhas xa superen as 300 reproduccións, polo tanto, pois se vos molan, aí está. Sí, sí. E non sei se algo máis ou xa solo recordar que non vos marchedes cando despidamos a Carlos, que vamos a anunciar quen ven a semana que ven, que vamos a agradecer todas as suscripcións e vos pedir que decidades a que hora van ser os próximos directos. Vamos cambiar a hora, probablemente, pero tedes que decidilo vos porque ao final sodes quen estades aquí connosco. Non os vamos a decidir nos unilateralmente. Así que despois decidiremos a que hora facemos os próximos directos. Creemos que as 20:45 é un pouco cedo xa. Estas alturas os días son un pouco longos, bueno. Hai ganas de ir folgar por aí claro, e entón queremos adaptarnos e sobre todo tamén estes meses e logo de cara ao verán ir adaptándonos un pouco a disponibilidade vosa. Correcto, iso é. Bueno, pois non sei se algo máis, se non, como sempre, vamos un pequeno vídeo para que non coñeza Carlos Babío e xa damos paso e saúdo ao noso convidado. Dentro vídeo. Que conseguimos, en certa medida, divulgar algo que os franquistas, ou a versión fascista española do fascismo, no? O franquismo,
tentou agachar e meterlle moitas cadeas e candados para que non saíra a luz pública todas estas fechorías que non en vano levou tanto tempo a investigalo, non? É dicir, non, a dificultade foi a documentación destruída, as poucas persoas xa vivas que quedaban para lembrar este espolio e o ben que o gocharon, non? É dicir, por eso levou tanto tempo, non? E orgullosos tamén porque sabedes que esa xunta de devolución que comentaba Ana está formada fundamentalmente en base a este traballo, non? Esta maravillosa canle que representa o orgullo galego e bueno, moitísimas gracias por poder compartir con vos este relato de Meirás. Vou facer un momento, bueno, un segundo, Carlos, porque xusto cando estaba falando eu estaba sin micro, vale? Entón, se che escoitou a ti agora, pero non a min, o que dixen basicamente foi que Carlos é investigador e escritor e que leva anos pois investigando, non? O espolio patrimonial do franquismo, especialmente pois na loita pola recuperación do Pazo de Meirás. Entón, nada, eso foi o que dixen eu, que tiña o micro silenciado, estos son problemas del directo, pero rapidamente o solucionamos. Antes de comezar, se non nos equivocamos, ti es neto dunha persoa expropiada, non? Polo franquismo ali en Meirás. Contanos un pouquiño, se che parece, pues, fiamos por aí esa historia. Sí, porque realmente como arranca esta historia, son neto e son fillo de persona máis que expropiada, expoliada, non? Porque expropiar consiste en pagar un xustiprezo por un ben colectivo, non? É dicir, por un interese colectivo, pues para construir unha estrada ou para elementos públicos, non, de uso público, págase un xustiprecio por uso desa propiedade. En este caso non se dá esa circunstancia, sino que, bueno, pues é un espolio en toda regla, non? Cando nace este espolio que lle acontece a miña avoa, e non só a miña avoa, como veredes, bueno, como vou a contar a continuación, nace prácticamente no inicio do proceso do espolio do Pazo de Meirás, finais de marzo de 1938, donde as elites coruñesas, fundamentalmente, ¿no? A trama civil, podíamos decir, do golpe de Estado na Coruña en 1936, que van a acceder ao poder e convertir a cidade de Coruña e o resto de Galicia en xeral, pero de maneira particular a cidade de Coruña en retagarda da guerra, pois a alturas do ano 1938 van a ver que as posibilidades de gañar a guerra, por lo tanto o control do Estado eran xa reais, xa eran factíveis, e por lo tanto van a establecer unha loita con outras cidades e outros territorios para, bueno, agasallar o xefe de Estado cunha propiedade na que estivera presente nos veráns. Eso, tendo en conta esa situación de que queren facer moi rapidamente, vai a ser un proceso meteórico. Nos primeiros pasos que dan, van a escoller a propiedade, van a escoller o método de financiamento desa propiedade, van a cometer sobre ela múltiples reformas e melloras e van a facer unha ampliación importante, van prácticamente a duplicar as terras da propiedade original dese pazo que era dos Pardo Bazán. E dentro desas propiedades vai a estar a casa onde vivía a miña avoa cos seus fillos, non? Eles o meu pai. O meu pai tiña, pois, naquel momento 9 anos. Vivía cos outros 4 irmáns
e a súa nai, que en aquel momento era viúva, non? En 1938. Bueno, en esas primeiras decisións, cando compran, cando marcan a finca principal, xa cando van ao notario en 1938 xa van constar de que van a adquirir as colindantes, as van a pechar todas con un muro e van a convertir todo eso en unha soa propiedade. E o fan xa chego rapidísimamente porque en meses ven Franco e xa toma a propiedade xa ampliada, non? E o método que van a utilizar é simplemente extorsionala, van a visitarla para decirle que ten que abandonar a casa. Inicialmente, pues, non lle dan ningún tipo de solución habitacional, e da noite para a mañán pues, se ve fora da casa, é acollida por un tío bo meu, nunha parroquia colindante ca de Meirás, neste caso Carnuedo, na que vai a pasar unha serie de unha temporada, non? Acollida ali, pues, nunha situación moi lamentable, unha situación de miseria, non? Despois, bueno, pola situación tan dramática, a un convento de monxes que hai ali en Meirás, que ainda existe hoxe en día, alúgalle unha casa, arréndalle unha casa e bota ali outra temporada, hasta que no ano 1941 fan este proceso xa creo que coñecido na prensa, non? Desa escritura fraudulenta que asina Franco a través dun poder notarial, bueno, asina Pedro Vargas da Maza representando a Franco a través dun poder notarial, non? Ademais desa finca principal, dese fraude de lei que se comete, que, por certo, están nas dúas sentencias, en primeira instancia, en esta que acaba de ser a audiencia provincial, recoñécese o fraude de lei desa escritura, van a existir outros fraudes de lei tamén cas fincas colindantes, non? Entre elas, na miña boa. En 1941 pues, se fai o palipe de venderla, unha compra-venda, obrigada, pero entendo en conta que levaba desde o ano 1938 bueno, pues, nunha situación tremenda, non? Lamentable, ao ser expulsadas da casa. Ela tiña unha casa que non podía usar, os seus fillos tiñan unha casa que non podían usar porque as autoridades, entre aspas, franquistas da época, decidiron bueno, pues, que esa propiedade tiña que pasar a mans do ditador e, polo tanto, bueno, pues, non privouse de todos os dereitos que tiña sobre a propiedade unha ditadura que se levanta en armas contra a República precisamente por decir que a República era pouco respetuoso coa propiedade privada, non? Unha das razóns que daban os franquistas para elo, e a Meirás pues, foron moi pouco respetuosos ca propiedade privada, non solamente da miña boa, sino de outros terreos colindantes, hasta 14 propiedades. Se anexan a esa finca principal de Milla Pardazán hasta chegar a finca de Milla Pardazán tiña aproximadamente entre 5,7 e 5,8 hectáreas de extensión e o que deixan dentro de muros despois de ir comparando as fincas colindantes chega hasta as casi 10 hectáreas de terreno, casi duplica, non? A extensión da propiedade. E non solamente se han afectado os propietarios e propietarias das fincas e da casa, neste caso a miña aboa, que se van privado da propiedade, sino que hai outros afectados que para min, desde logo, son tamén dignos de mención desde o punto de vista do abuso, ¿no? Que son os arrendados, os labregos que estaban arrendados nesas propiedades e que explotaban esas fincas en régimen de aluguer, que se ven privados da noite da mañá do seu medio de vida. É dicir, a Meirás de 1968 era unha Meirás bueno, fundamentalmente labrega, gandeira, pero fundamentalmente a actividade era a labranza. Estas persoas van perder o seu medio de vida, que é a labranza, non? Bueno, medio o eido do que vivían, non? Bueno, pues a memoria oral da época fala en torno aos 60 labregos afectados
que foron obrigados a desplazarse en camións militares a forza a sede do Banco Pastor na Coruña para asinar, bueno, pues, que deixaban libres esas terras e que renunciaban aos dereitos sobre a explotación que tiñan delas, ¿no? Por lo tanto, a ver, eu comenzo esta historia pola miña boa, non? Pero, como vedes, pues, non solamente nesos meses iniciais é a miña boa afectada, é dicir, hai outros propietarios e propietarias e, sobre todo, labregos e labregas que son privados do seu medio de vida. Que aí... Bueno, dalle. vos. No, eu lle iba a preguntar que, bueno, que esta situación, non, ser neto dunha persoa expropiada é o que che levou nos últimos anos a investigar xa o que é o espolio do Pazo de Meirás. Sí, efectivamente. Mas moi cedo, no inicio da investigación, comprendín que era difícil saber o que lle pasara a miña avoa, realmente, se non éramos capaces de reconstruir o espolio principal, que é todo o proceso de entrega do Pazo de Meirás a Franco, ¿no? E o que tiñamos hasta fai moi pouco, era o relato oficial do réxime franquista, que non é máis que propaganda, non? Ese relato falaba, pues, dun pobo feliz, que agasallaba a Franco con un pazo porque quería rendirlle tributo a un salvador da patria, e que, bueno, pues, a cidade da Coruña e a provincia da Coruña en xeral, que é o ámbito que a Xunta pro Pazo, ese órgano que xestionou todo o proceso, bueno, pues, aplicou, non? É dicir, pues, estaba todo encantado deso, non? Que non houve ningún proceso de ampliación sobre a propiedade, non se deu conta absolutamente de ningún proceso, ninguén coñecía hasta moi pouco, pues, o grau de desviación de fondos públicos e de todo tipo de corrupción ao redor dun Estado o franquista, que funcionaba fundamentalmente porque era corrupto, como todos os réximes totalitarios e fascistas, ¿no? Que funcionan na medida que son corruptos, ¿no? E coñecimos, bueno, pues, a corrupción que se deu ao redor de Meirás, que o réxime evidentemente tapou. E con isto que vos quero decir, bueno, pues que efectivamente, para saber o que lle pasara a miña avoa, primeiro había que coñecer o que pasara na finca principal, en todo ese proceso de por que o Pazo chega a mans de Franco, de que maneira, non? E tamén había que descubrir, contextualizar bueno, pues, que ese Pazo se lle entrega a Franco en pleno proceso da Guerra Civil, que está integrado dentro, despois dos 37 veráns que pasa Franco en Meirás, están integrados dentro da ditadura franquista. Entón, había que contextualizar correctamente, historiografiar perfectamente todo ese proceso, e eu creo que aí xogou no libro de Meirás un Pazo, un caudillo, un espolio, xogou un papel brillantísimo o Manuel Pérez de Lorenzo, que é historiador, ademais, el xa cando nos puxemos a traballar no tema, cando el se incorpora a traballar comigo no tema de Meirás, el xa tiña feito moitísimos traballos ao redor da represión franquista en Sada, na súa contorna. Bueno, a pesar de que é unha persona nova, tiña moita experiencia, no? na reconstrucción de procesos represivos, no? E tiña investigado algo tamén ao redor do Pazo de Meirás. O que fixemos foi sumar forzas, no? de unha persona como a min, que tiña, pues, memoria familiar, tiña investigación documental, sumamos as forzas, digamos, non, desde unha visión máis memorística e unha visión máis técnica e historiográfica. Bueno, pues, o resultado foi ese volume de Meirás, un Pazo, un caudillo, un espolio. Pero, volvendo á pregunta inicial, non? É dicir, sí, eu, no meu caso particular, a historia comeza pola miña avoa, pola miña familia, polo meu pai, polo que escoitara, polo pouco que escoitara na casa, porque
coñecido que todas as persoas que sufriron en primeira persona a represión franquista, bueno, é un pánico, é o terror inducido na propia persoa. Bueno, esas persoas pretenden, como sistema de autoprotección para os seus familiares, non comentar o que aconteceu, pero máis tamén porque é moi denigrante, non? É dicir, comentar, bueno, pues a miseria que foron sometidos, aos abusos, bueno, toda a represión que rodeou, unha represión moi particular, que rodeou todo o proceso de entrega do Paz a Meirás e anos posteriores, das visitas de Franco a Meirás. E bueno, xa falando un pouco do que é, non, o inicio deste proceso de investigación sobre, bueno, sobre o espolio do Pazo de Meirás, sobre todo o comezo, que trabas ou dificultades atopaches, ou, bueno, dificultades que atopaches, trabas que te puxeron neste proceso de investigación? Moitísimas, moitísimas. A ver, a xente continúa a ter medo, antes incluso máis. É moi difícil que a xente, sobre todo, bueno, agora xa pasou moito tempo, non queda ninguén vivo que poida, como memoria oral, falar en primeira persona dos abusos vividos ao redor do espolio iniciales do 1938, ou a que queda era moi nova, non? Nese proceso, pero cando eu comecei a investigación sí que quedaba moitísima xente viva que lembraba, costaballe moito falar desa reconstruir, bueno, memoria con moita dor, non? A hora de expresala, e desde logo nunca facelo desde unha maneira pública, non? O medo estaba aí presente, non? Entón, bueno, primeiro vencer esos medos, que as persoas que viviron a represión, sobre todo as que a viviron dunha maneira tremenda, non? Bueno, pues que contaran e narraran eses feitos. A segunda é o problema eterno no Estado español de falta de liberdades a todos os niveis e que se manifesta, bueno, pues en múltiples caras, ¿no? É dicir, unha delas bueno, pues a consulta en arquivos, ¿no? É dicir, a cantidad de dificultades, a cantidad de trabas que hai alrededor da investigación do franquismo é tremenda. É dicir, no caso da investigación do Pazo de Meirás, hubo que consultar, se vedes o libro, e vedes, bueno, pues a cantidad de fontes documentais e arquivos que se consultaron. Hai casuísticas diferentes, podía contar moitas anécdotas, non, de que se deron no proceso de investigación. Ben é certo que non todos os arquivos funcionan igual. Hai algúns arquivos que é moito máis doada a investigación, dan todo tipo de facilidades, e hai outros que poñen todo tipo de dificultades, non? Incluso pues, chegamos ao punto, por poñer un caso gráfico, non? Que se pode entender a dificultade da investigación, pues, que che digan que pola lei de protección de datos de carácter persoal, sempre que aparece un nome, pues ese documento non se pode acceder, non? É dicir, bueno, pues le aplican a lei de protección de datos de carácter persoal a Carmen Franco, a Carmen Polo ou a Francisco Franco con carácter retroactivo, entonces non podes investigar porque aparece eso, non? Ou por exemplo, pues considerar esa lei arbitral de segredos oficiais, non, que existe, ou, bueno, pues de considerar cando unha cousa é segredo, que non sabemos, porque a propia lei establece que ti non podes saber ni que esa cousa é segredo, porque é segredo que se segredo, non? É algo terrorífico, non? Bueno, pues aplican todo tipo de leis restrictivas, permitíndome que poña un caso gráfico, non? Para investigar que o que pasaba realmente no famoso incendio. Digo famoso porque xa hai moito no tema esta da sentenza que coñecíamos outro día, non? O incendio de 1978 que se produce no Pazo de Meirás, onde existe unha versión oficial, a versión oficial das autoridades da época, que foi un cortocircuito, non?
arquivado polo xuez que lle tocou o caso no xulgado de Betanzos en tempo récord. Bueno, cousas moi misteriosas que cando intentas investigar a través do Fondo do Goberno Civil da Coruña, que se conserva no arquivo do Reino de Galiza, na Cidade Vella, nos xardíns de San Carlos, intentas investigar en ese fondo, por exemplo, o carteo que hubo entre o gobernador civil da época de 1978 e Carmen Polo, nese mesmo ano, pois non é unha documentación que non se deixan acceder. Sí, por qué? Porque está clasificado, porque non lle pasan uns anos non sei que, e cando lle pasan, pois hai que... sempre hai algún elemento que ti non podes acceder a determinada documentación. E se ten que ver ca Guerra Civil Española ou ten que ver co franquismo, especialmente. Sigue para o Estado español unha documentación que sigue sendo clasificada. Non solamente a do 23F, que é sorprendente, non? Que outro... Sí. Miramos como se celebra o 23F, cando a documentación histórica alrededor do 23F din que é segreda, pero realmente non se pode coñecer que é segreda, porque, como os comentaba antes, a propia lei de segredos oficiais establece que é segredo saber que é segredo. O sea, que é xa a paranoia. Ademais, tendo en conta que é unha lei que provén do franquismo, unha lei, creo lembrar de memoria do ano 68, en pleno franquismo, unha lei creada especificamente polo franquismo para que non se investigara o franquismo e o que facían as autoridades franquistas. E que en pleno século XXI pues, manteñamos ese franquismo sen franco. Estamos falando dun aspecto que é a consulta de arquivos, pero maniféstanse en moitísimas outras cousas, non solamente no plano de investigación, ¿no? Do que ten que ver con IDAS. Por lo tanto, pues, o proceso de investigación foi complexo por eso, ¿no? Hai elementos que no libro nos gustaría ir moito máis aló, pero, é complicadísimo porque non é posible, ¿no? E nos últimos anos, si é certo, o declaramos en sede judicial, porque unha das preguntas que se fa moitísima xente, é, por que agora isto do Pazo de Meirás, 45 anos e nadie, e ninguén descubrimos agora todo isto? Pois sí. Eu estou facendo unha crítica do funcionamento dos arquivos, do sistema, que non permite o acceso aos arquivos, pero a partir do ano 2005, 2007, fundamentalmente despois de promulgarse a lei esa lei que se coñece como a lei de memoria histórica, no 2007, pois hai certa apertura a determinados arquivos. A documentación que estaba sin clasificar, porque tamén os medios nos que traballan os arquivos en xeral, falamos en termos xerais, son moi precarios, e hai documentación que non está disponible porque simplemente a administración non a ten disponible, porque non ten medios para poñer esa información. Os arquivos municipais, unha fonte de documentación, se ledes o libro, vedes que as fontes dos arquivos municipais son fundamentais para reconstruir ese proceso de expolio de casa por casa, de aportacións obrigatorias, de aportacións con transferencias das arcas municipais dos concellos da provincia da Coruña. Son fundamentais e están nas fontes arquivísticas dos concellos. Hasta hai 4 días, por decirlo así de unha maneira coloquial, a maioría dos concellos, quitando a Coruña, o Ferrol, o Compostela, a maioría de concellos non tiñen a disposición da cidadanía. Non eran arquivos o que tiñan esos concellos, eran espazos, un habitáculo, onde había un almacén de papéis, pero non había posibilidade real de consulta de ninguna documentación, ¿no? En os últimos anos, avanzouse algo na catalogación de material arquivístico dos concellos, e ainda queda moito por facer, porque o concello onde eu vivo
donde está o Pazo de Meirás, no Concello de Sada, o arquivo un auténtico desastre. É dicir, está nunha nave, de servizos, que comparte pues, os operarios municipais de obras e servizos do Concello. Hai ali un habitáculo dentro desa nave que, bueno, pues hai papéis, pero non hai un funcionario que se encargue diso, e cando queres facer unha consulta, pois pídenche expresamente que é o que buscas, que é o que queres, tal. Bueno, mire, eu estou investigando, decir, para saber o que busco, preciso facer unha pesquisa nese sentido, non? Isto quero dicir que ainda hoxe hai moitas dificultades, pero hai 10, 15 anos era imposible. O sea, acceder a documentación. Entonces, dificultades todas as do mundo e máis. Que a verdade é que, como ti dices, é incrible que a estas alturas da película, que eso falaremos despois, quizáis ás veces non é tan incrible vendo como se conformou, no, o Estado e o réxime actual, pero eso sí podemos entrar un poquinho máis adiante, que fixeche referencia un par de veces ao libro, que este libro, para que todo o mundo o coñeza, é un libro que chama Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, que escribiche xunto a Manuel Pérez Lourenzo, tamén comentaches algo sobre el, que é historiador. Contanos un pouquiño que se pode atopar a xente neste libro e tamén, como nos referimos ao pazo como espolio, e fixes a puntualización ao principio, e non como expropiación, sino como espolio, por que nos poderíamos consideralo, bueno, que se fixe un expolio? A ver, comenzando polo primeiro, por que atopas no libro de Meirás, bueno, a intención de tanto de Manuel Pérez Lorenzo como a miña nese libro era, en primeiro lugar, reconstruir o que realmente acontecera ao redor do edificio das Torres de Meirás e da finca do Pazo de Meirás. ¿No? Desde a súa construción, falando das Torres de Meirás por Emira Pardo Bazán a finais do século XIX, ata os nosos días. Pasando evidentemente pola cuestión fundamental pola que fixemos o libro, que é, bueno, reconstruir o que menos era coñecido, é dicir, que, bueno, realmente que non se coñecía absolutamente nada ao redor deso, que era o expolio de 1938, o que acontece nos anos posteriores e en toda a ditadura franquista, ¿no? Despois, que é o que acontece tras a morte de Franco, que é o que pasa nesa propiedade, bueno, como se chega, bueno, a por as primeiras decisións que van a levar, pois, ao camiño da devolución do Pazo de Meirás. A primeira que poñemos riba da mesa sempre que nos preguntan é, pois, a declaración do Pazo de Meirás como ben de interese cultural que promoveu o Concello de Sada a través da alcaldía en aquel momento de Abel de Soto, do Bloque Nacionalista Galego, que, bueno, instou con moitas dificultades, porque a dereita en Sada fixo unha campaña terrorífica contra esa declaración BIC. Agora ninguén a lembra, agora todo o mundo suma, bueno, queda a medalla daquela declaración BIC, pero o certo é que foi durísimo, non? E incluso tuvo moitos custes políticos para aquel goberno municipal, porque naquele momento, pues, como vos comento, a dereita, que tiña un Partido Popular con marcas blancas en aquel momento, bueno, fixera campañas terroríficas en Meirás contra, bueno, dicindo incluso que as terras colindantes do perímetro afectado pola declaración BIC iban perder valor, que non podían, perdían toda a súa condición urbanística para poder edificar, que, bueno, o que pretenderon en aquel momento foi levantar a parroquia de Meirás contra a declaración BIC. Por eso vos comento que non foi un proceso sinxelo, foi complexo. E esa declaración BIC logo converteuse, como xa sabíamos en aquel momento, converteuse nun proceso fundamental para que a devolución do Pazo de Meirás
chegar a sentencia, cando menos a de Marta Canales, a do xulgado, a xueza do xulgado de primeira instancia da Coruña. Preguntabas, sí, que foiseme a... Sí, que por que poderíamos considerar que o tema de Meirás é un espolio? Porque dixemos que non era unha expropiación, sino un espolio. Eso lle iba a decir. Vamos a ver, eu como comentaba ao principio da conversa que estamos a ter, unha expropiación está regulamentada por lei, para que se dea unha expropiación ten que existir primeiro unha cuestión fundamental, que é o interese público, o interese público de toda a sociedade, non? Decir, cando unha administración pública quere construir unha estrada, evidentemente ten que facerse ca propiedade dos terreos por onde pretende facer esa estrada, non? Ten que demostrar o interese público de que esa estrada é necesaria para a colectividade e logo ten que demostrar que o trazado ha caído para facer esa estrada. E logo, a partir de aí, unha vez que demostra todo eso, comezan os expedientes de expropiación, un expediente onde se dá audición ao propietario, a propietaria, hai un planteamento de xustiprecio inicialmente na adquisición deses terreos, o propietario ten o propietaria ten unha serie de garantías nese proceso, que en todo caso ten que resarcirse co mercado, co precio real de mercado e co valor existente. Bueno, incluso pois ten outros dereitos, pois por exemplo, se a estrada, pois poño por caso, vai coller o 80% da súa propiedade, pois que a administración expropia 100% e expropia o 80% e deixe unha propiedade con menor valor, non? Quero dicir que un proceso de expropiación ten que existir esas dúas características fundamentais. O interese público primeiro, se non hai interese público non hai expropiación, e logo un procedimento de garantías para o expropiado ou expropiada que leva por todo ese procedimento, non? No caso de Meirás non se dá ninguna destas circunstancias. Claro. A Meirás o que había era un interese absolutamente particular de Franco, que ademais é un agasallo, mal chamado agasallo, non? A Xefatura do Estado, que vai a utilizar como residencia oficial da Xefatura do Estado, a través das autoridades franquistas, das elites do franquismo na Coruña, que van a utilizar todo este procedimento para o seu beneficio particular, ¿no? Vestindo tamén como beneficio colectivo, porque intentan transmitir que isto, de que este Franco aquí todos os veráns, é un beneficio para toda a colectividade, ¿no? Realmente eles non o facían por un beneficio colectivo, evidentemente, ¿no? Era un beneficio absolutamente particular. E se vemos os réditos que saca toda estas elites, ¿no? Neses 37 veráns, non, que pasa Franco Meirás, veremos que canto máis participación houve no espolio e máis, bueno, máis se caracterizaron por liderar ese espolio, máis beneficiados saíron nese ranking, non, das elites coruñesas da época, non? Por lo tanto, non se dá esa circunstancia de interese público, pero tampouco se dá a circunstancia de que existan garantías para as persoas que van perder as súas propiedades, non? No caso do Pazo de Meirás, para estas fincas, falamos das fincas, non? A casa da miña avó foi un caso diferente, porque era unha casa, que na parte da finca había unha vivenda. Eu falo das fincas, das propiedades que servían para labranza, ¿no? Para traballar nelas, ¿no? Bueno, pues a propia Junta pro Pazo del Caudillo estableceu o prezo contratou un perito e dixo canto vale, 2 pesetas metro cada de 1938 plantexado, ¿no? Que pasou? Que ademais de poñer o prezo a Junta pro Pazo, despois ni siquiera foi capaz de asumir os pagos desa
mal chamada expropiación, mal chamada, non? Eu sempre digo espolio, non? Porque, además, o libro lo titulamos así, non? Un espolio, non? Porque, bueno, efectivamente, a Junta Pro Pazo meteuse non só en mercar a propiedade original, por máis de 400.000 e pico pesetas da época, sino que, ademais de ampliación, acometeu múltiples reformas no Pazo de Meirás. Botou de muros exteriores, fixo melloras na rede de abastecemento de auga, montou novas redes eléctricas de telefonía que non tiña o Pazo de Meirás, obras interiores e exteriores de todo tipo. É dicir, a pesar de que foron casa por casa e a pesar de que obrigaron os concellos a derivar múltiples recursos públicos, non? Dicir, fundamentalmente das arcas municipais, o Concello da Coruña chega a aportar en 1939 unha transferencia directa ao Pazo de Meirás de 25.000 pesetas de 1939. Era un diñeiro, moito diñeiro. Que ademais está demostrado documentalmente que o Concello da Coruña estaba prácticamente na banca rota. Estaba prácticamente en quebra. De feito, faño unha consulta ao Ministerio, ao goberno de Franco, non? Que non temos nin para pagar as nóminas, non? E o que lle contestan mentre estaban derivando 25.000 pesetas ao Pazo de Meirás e que despidan a xente, non? E que non pagan obras, non? É dicir, fai máis de Meirás, pero non fagas as obras públicas do Concello da Coruña, non? Ese era o contexto que se dá en 1939, en concreto na Coruña, non? Por lo tanto, esa segunda razón, non, do xustiprecio do interese público como primeira razón, en Meirás é justamente o contrario, non? Dice, por lo tanto, un espolio está ligado a un roubo, con abuso, non? Con represión. Dice, a palabra espolio significa eso, non solamente roubar, sino que detrás dese roubo hai un abuso, non? Eu creo por eso escollemos a palabra espolio porque representa mellor desde o punto de vista do que acontece en Meirás que a palabra expropiación, que non é o que acontece en Meirás. Correcto. Que, bueno, froito do teu traballo, non? De todos estes anos e o teu compromiso pola recuperación deste patrimonio, ti, se non me equivoco, fuches enunciado pola familia Franco e non unha vez, sino en varias, non? Entón, bueno, queríamos que nos contaras un pouco sobre isto, sobre estas denuncias e en que situación están neste momento. A ver, efectivamente, os Franco, a familia Franco, os netos de Franco, teñen unha obsesión, teñen unha obsesión con dúas cuestións, non? O Bloque Nacionalista Galego sempre citan o Bloque Nacionalista Galego como culpable de todos os males en relación co Pazo de Meirás, e logo personifican min, non? Como, se vos decatades, o neto maior da familia Franco, do Francisco Franco, que non lle cambiaron a orde dos apelidos para que o primeiro fora Franco, non Martínez Bordiú, non desaproveita ocasión, cando lle pregunta por esta circunstancia, de ligar a miña persona a miña ideoloxía, non? Como se os resultados de todos os males que teñen os Franco en relación co Pazo de Meirás tivera a culpa a miña ideoloxía, non? Sempre citan que este señor é de la extrema izquierda, este señor é nacionalista, do Bloque Nacionalista Galego. De feito, creo que foi a Sexta, onde saíra dicindo abertamente, non, que os principais culpables eras ti e o BNG, o sea, abertamente, ademais, na televisión. Claro, é dicir, el concreto, intenta ligar esas dúas cuestións, non? Como se, hubiera ideoloxías malas, non? Que provocan males na sociedade, e mirade que a mí me está pasando isto de ter que estar perdendo un pazo e de estar nos tribunais porque este señor é nacionalista, milita no Bloque Nacionalista Galego. Bueno, unha cousa dunha normalidade democrática tremenda, pero claro, que estamos a falar dunha familia
que en valores democráticos pues, anda, por decirlo de unha maneira xenerosa, anda escasa. ¿No? Bueno, pues, como vos comentaba, pues, teñen esa obsesión que comezou xa hai algúns anos, e calquera declaración pública que fagan nos medios de comunicación, pois acaban presentando unha demanda. Preguntábasme como comezou. Bueno, comezou primeiro por un programa de televisión, en concreto, un programa que o nome en el punto de mira, que emite unha canle de televisión de Mediaset, ¿no? Do grupo Mediaset. Se aí non ven porque na demanda denunciaronnos a todos, non solamente a mí, ¿no? Denunciaron a Mediaset e a todos os que participaron nun programa que se titulou, dentro dese programa, un capítulo que se titulou La fortuna de los francos. Eu saía falando pues, como comezou esta charla, ¿no? Falando da miña boa, ¿no? Que acontecera a miña boa. Aí presentaron unha demanda penal. Pouco despois participei nun programa da Sexta, de equipo de investigación, e tamén presentaron outra demanda penal polo que falaba tamén alrededor do Pazo de Meirás. Esas denuncias, que comento isto porque eu ás veces hasta me preguntaxe como estaba a situación actual, ás veces teño que revisar porque é unha tolemia isto, eu vos comento. Presentaron estas dúas demandas penais que unha polo programa de Mediaset, polo programa da Transmedia, a Sexta. Tanto unha como a outra foron arquivadas polo xuíz. ¿No? Primeiro unha convocatoria de actos de conciliación, a que os que non acudiren, evidentemente, non teñen nada que conciliar coa familia Franco. ¿No? Posteriormente, os dous xuíces que levaban a esta casa arquivaron. Ben? Que fixeron os Franco? Recurriron o arquivo da demanda pola vía penal e presentaron a mesma demanda, ¿vale? Por la vía civil. Bueno, pois vas o caso que o recurso do arquivo chega á Audiencia de Madrid e a Audiencia de Madrid dalle razón aos Franco e reabre o caso. E temos pola vía civil a mesma demanda seguíndose a seu caso. Entonces, veuse a cuestión tan paranoica que eu a semana pasada, hai 2 semanas, fui ao xulgado de Betanzos a declarar na vía penal por un delito continuado de inxurias e calumnias contra Franco. Isto, a ver, xa me contaredes como se comen unha democracia. A que se lle explica eso, non? A ver, parece unha contradición, non? En si mesmo, non? É dicir, inxurias e calumnias contra un ditador. ¿No? A máis de delito continuado. Isto o que se chamaría antes imputado, ¿no? Agora chamase investigado. Bueno, pues estou investigado por un delito continuado de inxurias e calumnias a un dictador, na vía penal. Pero es que agora, no mes de marzo, celebrase vista, en esta ocasión xa vista, pola vía civil polo mesmo delito, por un delito civil de inxurias e calumnias contra un dictador. Evidentemente, dese xuicio non se editará a sentencia porque prevalece a vía penal sobre a vía civil, agardarase a sentenza da vía penal para ver se arquiva ou se continúa ditando en sentenza na vía civil. O sea, algo realmente difícil de comprender e de convivir nunha democracia, que se teña, por lo menos, unha democracia formal. ¿No? Son cousas que non casen, que non conviven, que non son termos contradictorios. ¿No? Despois, se queredes, podemos falar da sentencia da Audiencia Provincial. Por que montamos un manifesto que seguimos públicamente? Porque es que non se poden facer manifestacións que se fan na sentenza da Audiencia Provincial
é dicir que vivimos nun estado democrático. É unha absoluta contradicción. E o que me está a acontecer cos Franco, pues, aparte de ser un acoso derribo, non? Porque eles teñen moitos recursos económicos para andar peleando aquí contra todo o mundo que eles consideren que, bueno, pues, o nome de Franco ten que pasar a historia como glorificado. Por certo, como está no Boletín Oficial do Estado. O no Boletín Oficial do Estado pasou glorificado Franco. ¿No? E todas aquelas persoas que cuestionamos ese relato, pues acabamos sentados no banco de acusados sendo investigados por inxurias e calumnias. Non somente eu, porque se fora isto estivera acontecendo a mí solamente, bueno, pues sería unha anomalía, non? Que acabaría que mirar. Pero que isto está generalizado. Es decir, hai pouco coñecíamos tamén en Navarra un historiador está imputado porque a familia de un requeté que, pues, practicou a represión no 36, bueno, nos anos da guerra da posguerra en Navarra, bueno, pues por decir que practicou a represión está xulgado nun xuicio en Navarra, non? Nun xulgado de Navarra. Bueno, coñecemos o de Pablo Hasél, non? Coñecemos persoas condenadas, non? Por exercer o dereito máis básico que pode existir nunha sociedade que tiña características democráticas, que é o de liberdade de expresión, non? Un dereito fundamental e básico, non? Bueno, a ver, falábamos antes tamén, non? Da lei de secretos oficiais, de determinadas características de un Estado autoritario e moi pouco democrático. Esta é outra das características que define ao Estado español como unha democracia imperfecta, cando menos. Sí, que ademais estamos, ¿no?, estos días fartos de escoitar hablando da democracia plena de non sei que, e vemos perfectamente que non é o caso. Non, además, fíxate que cando alguén di, pues, cuestionan, simplemente cuestionan. E, bueno, a democracia española, pues, é imperfecta. A ver, eu creo que todas as democracias, como todas as cousas na vida, non son perfectas. É dicir, poderán ser máis perfectas ou menos perfectas, pero perfectas ao 100% non hai nada, non? É dicir, unha democracia, como cualquier cousa na vida, é susceptible de mellora, non? É dicir, e algunhas poderán mellorar máis, terán máis marxen de mellora, e outros terán menos marxen de mellora porque teñen unha calidad democrática moi ampla, non? Pero cando aquí hai que dicir constantemente, non, España é un Estado democrático de derecho, e hai que estar repetindo todos os días eso. Cando alguén fai un cuestionamento mínimo, saen os poderes públicos, España é unha democracia plena, cortan radicalmente calquer matiz sobre eso dá xa a entender de que estamos en unha democracia que ten problemas. Sí. Problemas grandes, ¿no? Porque cando se intenta cortar un debate así, desa maneira, e cando vemos cousas tan evidentes de que efectivamente hai problemas, é que non pasa nada por analizalos e verlos, e ver como milloramos, aquí non. A ver, hai que entenderlo porque, efectivamente, os problemas da democracia en España están radicados no franquismo, no tardofranquismo, na transición, na lectura que se deu, no relato que se deu da transición, que, por certo, podemos falar deso tamén, porque está na sentenza do Pazo de Miras do outro día, non? O relato da sacrosanta transición española como un elemento a ter, bueno, elevado aos altares, e que non ten marxe ni siquiera na mínima crítica daqueles que foron protagonistas. Tampouco hai unha mínima autocrítica de procesos que se deron aí, que, bueno, que son, cando menos, algún deles moi evidente de que, bueno, están baseados esa transición en elementos nada democráticos, ¿no? Que se intente convencer do contrario, bueno, pues
Digo, cuento todo isto porque todo está interrelacionado. Claro, claro. Sí, Pero, sí. De feito, aí, antes de entrar, si queres no... Digo, tamén para ir tocando así esas cousiñas que vamos vendo, antes de falar concretamente do que é a sentenza, tanto de... No, do que é a sentenza que obrigou os Franco a devolución do Pazo, como a que vimos de coñecer agora, de que ainda por aí que indemnizalos e tal, no? Así como quizás para tocar esas dúas patas xa hacia o final, un pouco o que dicías agora, non? O final, que esta situación se mantivese durante tantos anos, é dicir, que o Pazo de Meirás seguise sendo propiedade dos Franco, que non se poda investigar ou sexa tan difícil acceder a documentación, acceder a arquivos, mesmo, pois, ter unha campaña que comentaches antes de facer, pois, biques, non? No seu momento, ese tal, ben dado tamén de que esa situación mantívose porque cando foi a transición mantiveronse, non? Os piares de poder. Entón, ti exactamente como ves a transición, que significou e a quen beneficiou? bueno, a transición daría para hacer unhas conversas monográficas Non completamente. do que acontece na transición. Imos ver. A transición vendeuse como bueno, de feito, fíjate que está expresamente así contado na sentenza, ¿no? Que, bueno, pouco menos que nos estábamos perdonando toda a vida, ¿no? E que fíxate ti que se legalizou el Partido Comunista de España nunha Semana Santa. Fíjate o contexto de eso e tal. A ver, que se legalizou o Partido Comunista, pero outros partidos non se legalizaron, non poderon concluir esas eleccións do ano 1977, que cando se legaliza na Semana Santa esa de 1977, ¿no? Pero é que realmente aquí o importante, o sea, que nos estaban dirixindo a transición española de maneira real eran as elites do franquismo, ¿no? É dicir, por eso non hai ruptura no Estado español, ¿no? Porque está capitaneada e dirixida polas elites que viñan do franquismo, ¿no? As elites do franquismo conseguiron facer a cadratura do círculo na transición. Explícome. Eles eran coñecedores, polo menos, o núcleo fundamental das elites do franquismo. Houve outras que se mantiveron no búnker, iso que se chamou na época o búnker do franquismo, pero outras que sabían que con Franco morría o réximen como se coñecía o franquismo, ¿no? Con Franco morría o franquismo. Pero, claro, en un momento moi complexo, que eles pretenden transaccionar cara a homologarse as democracias do entorno, as europeas, que lle permitan manter unha homologación e, por lo tanto, manter os privilexios, non? E, ao mesmo tempo, que se homologan con a democracia, con as democracias do seu entorno, ao mesmo tempo consiguen impunidade sobre como chegaran pues, a ser elites, ¿no? E como chegaran a ter fortunas, e como chegaran a ter cargos que manteñen durante toda a transición e despois da transición, vale? E, polo tanto, intentaron vendernos que unhas persoas que un día de 1977, por poñer un ano, ¿no? Da transición, un día, unha noite, de repente deitáronse franquistas, a versión do fascismo que se foi adaptando cos anos no Estado español, pero en todo caso nun régimen totalitario, ¿no? Unha noite, non sabemos cal, pero unha noite, deitanse franquistas e ao día seguinte pola mañán érguense da cama demócratas de toda a vida. Non convencidos, non. Demócratas de toda a vida. E se vedes, o que fan a dereita hoxe en día utiliza o termo liberdade. Liberdades públicas e o asocian con cousas autoritarias do pasado, non? Por que? Porque emana da propia transición. A transición fixo eso exactamente. Convertir
a esas persoas que eran autoridades dun réxime autoritario en autoridades dun réxime democrático que ademais, como decía antes, é dicir, non desde ese día, desde sempre, é dicir, que a lei de amnistía, as dúas que hai, pero fundamentalmente a de 1977, realmente o que amnistía é os crimes, os delitos, os abusos desta xente das elites. Vendeuse que eran para sacar os presos da cadea, que tamén serviron para eso, non? Por eso, cando se di hai que derogar a lei de amnistía de 1977, non. Hai que modificar a lei de amnistía de 1977, porque unha parte sí que era sacar os presos políticos da cadea era necesario na lei de amnistía de 1977, pero non perdoar ou condonar ou blindar, que é o que fai esa lei, a crimes de lesa humanidade, vale? E que nos impida investigar, que nos impida xulgar, que nos impida, bueno, tratar crimes que nunca prescriben polo dereito internacional. Sabedes que os delitos cometidos en réximes genocidas totalitarios como foi o franquista, que se cuidan moito non declararlo como tal, precisamente para non atoparse con este problema, bueno, non prescriben xamais, non? E iso é unha das características da transición española, non é a única, pero é unha característica fundamental que explica moitos problemas dos nosos días, porque os xuíces que emitían sentencias do top do Tribunal de Orden Público, convertido da noite da mañá tamén na Audiencia Nacional, é dicir, a Audiencia Nacional que fai é cambiar o nome do Tribunal de Orden Público, que era onde traballaba a Brigada Político-Social, non? Todos os presos políticos son do top, non? Despois da reconvertida en Audiencia Nacional, non? E os xuíces do franquismo son os xuíces da transición. As elites pero non solamente os xuíces, son os militares, toda a administración, a policía, os grises, é dicir, a policía de Franco, a Brigada Político-Social e policía da transición. É dicir, e, polo tanto, bueno, pues, a ver, é imposible que unha transición así poidamos hoxe disfrutar deso que se dice unha democracia plena que falábamos antes, non? Da transición, como xe comentaba, daría para facer unha conversa longa, non? Pero eu creo que comentar este aspecto, non? De que, oi, como é que alguén que se deita franquista, que viviu dos privilexios, bueno, de todos os beneficios corruptos, na inmensa maioría dos casos, que lle otorgou o franquismo, bueno, pues algo así indigne, te homólogues con unha democracia e logo digas que o proceso foi exemplar e que nos perdonamos todos e que, como digo o Partido Popular, cando falamos destes temas, non, porque isto xa se resolveu na transición, entón nos perdonamos todos. Bueno, primeiro había que preguntar quen perdonou e en nome de quen, porque eu non teño moi claro, non? Cando digo, diz que na transición ya nos perdonamos, pero quen perdonou? Claro, exactamente. Dime nome e apelidos de quen perdonou ou dime unha sentencia judicial de quen perdonou. Que me falas da lei de amnistía? Bueno, pues hai que entender que a lei de amnistía faise nestas condicións, o que pasa que, bueno, a propaganda vende o relato de outra maneira, non? Eu creo que hai que levantar conciencia sobre isto, non? Porque moita xente que dice, a transición foi un modelo. Bueno, eso é o que nos sin os medios todos os días, que algún día tamén haberá que falar do papel que cumpren os medios en convencernos sistemáticamente de que todo vai ben, este é unha democracia perfecta, quen se sae, bueno, quen discrepa ou quen se convirte nun disidente do réxime directamente atacado polos medios. O sea, nos podemos ver nos medios actuais que aparentemente de esquerdas ou de dereitas teñen o consenso para soster as estruturas do réxime, non? E o que viste da transición algún día verá que falar tamén dos centos e mortos que houve neses anos, non? E que houve moita xente asesinada, unha suposta socialdemocracia española dirixida por
por Felipe González, que creou o terrorismo de Estado, fomentou grupos paramilitares, non? Algún era que falar diso. Oxe, non sei se dará para falar de todo iso, pero son cousas que non nos contan e... Bueno, incluso nos contan de turpado, porque ti acabas de falar dos centos e pico de mortos, que é certo, pero no relato oficial falase dunha transición que non derramou unha gota de sangue. Cal é un Correcto. vítimas desa transición, que hubo moitas mortes, moitos crimes de Estado, non? Crimes de Estado, antes, decir, durante o franquismo, nos últimos anos do franquismo, porque é outra das cousas que tamén no relato falase da dicta blanda, non? É dicir, bueno, pues conta os que sofreron a represión franquista brutal dos últimos anos do franquismo, non? É dicir, da dicta blanda, que, bueno, nos últimos anos do franquismo, non? Os últimos anos do franquismo foron tremendos. Pasa que, a ver, evidentemente, o franquismo facía propaganda de outra maneira, non? E contaba as cousas de outra maneira, e trascendían no relato histórico de outra maneira. E como no Estado español nunca hubo políticas públicas de memoria, nunca, é dicir, outra animalía democrática, non? As vítimas nunca, non é que solamente non foran compensadas, é que nin siquiera se atender no relato oficial a impunidade que representa mancellar as vítimas con unha mentira todos os días, non? Histórica, non? Bueno, pues, claro, non se pode falar de democracias plenas, nin de transiciones modélicas, nin de cando, bueno, isto que acabas de comentar ti, cosa que xe comentamos durante a conversa, bueno, pues, está moi longe de identificarse con un modelo, non, a seguir nunha democracia, nunha transición. Sí. E non hai que irse, e xa cambiamos agora de tema, pero non hai que irse ao PP nin ao franquismo, porque aquí tivemos unha suposta esquerda gobernando España que practicou o asesinato, bueno, non o practicou directamente, pero, bueno, promoveu o terrorismo de Estado contra moitísima disidencia de esquerdas, non? E que non se fala diso, e mesmo os seus líderes políticos se lles encumbra como exemplos, non? Pero, bueno, en todo caso, falaremos outro día, porque agora xa entrando na parte final e volvendo un pouco que a actualidade, non? Hai uns meses a Xustiza obrigou os Franco a devolver o Pazo de Meirás, e, bueno, recentemente veñen de ratificar a devolución do Pazo, mais incrivelmente ordenou indemnizar os Franco. Entón, queríamos preguntarse un pouco de como viviches ti este momento, non, de devolución do Pazo despois de tantos anos de loita, e por outra parte, esta indemnización aos Franco que ata o propio Estado non quere recurrir, un pouco que está desartellando arredor diso. A ver, a sentenza de setembro do ano pasado do xulgado de primeira instancia non solamente era unha sentencia xusta, no sentido de que establecía que o Pazo de Meirás tiña que devolverse ao patrimonio público, neste caso o Estado, non? A custe cero, sin compensación aos Franco, por ser poseedores de mala fe e non haber lugar á liquidación do Estado posesor. O sea, básicamente a sentencia, digamos, o fallo, ¿no? Da sentencia do xulgado de primeira instancia. E había outra cosa, para min, desde logo, moito máis importante que iso na sentencia. Que era unha sentencia que recollía bueno, todos os procesos que se daban a Meirás tendo en conta o contexto histórico onde se daban, primeiro nunha guerra que realmente en Galiza temos que dicir, na Coruña, de xeito particular, de retagada da guerra, hai que lembrar que aquí non había frente de guerra, digo porque a represión exerceuse exclusivamente contra todo aquel que non era franquista. E, por lo tanto, non houve mortes como se di moitas veces, e outra manipulación histórica, ¿no? De que, bueno, nunha guerra morre xente de ambos bandos, na Coruña, en Galiza, non hai guerra. Non hai prácticamente enfrentamento civil, non hai frente de guerra. O que hai é represión e captación de todo tipo de recursos, tanto humanos como alimenticios, materiais, etc., para mandarlos ao frente a fornecer, ¿no?, as necesidades bélicas do franquismo. Todas das mentiras históricas que se contan, ¿no? Bueno, pois esa sentenza o que fai é ditar
bueno, pues todas as resolucións que dá a sentenza en base a unha reconstrucción histórica dos feitos, ten en conta de que o franquismo foi un alzamento militar, con unha trama civil que o apoiou, con unha dictadura de 37, posterior á guerra, de 37 anos, non? E o fai acaídamente, vale? Esta sentenza ten un aspecto positivo. Digo a sentenza esta última que coñecimos da Audiencia Provincial ante o recurso dos francos. Ten un aspecto positivo que nos dá a razón, como non podía ser de outra maneira, porque eso sí que é moi evidente, ¿no? Que hubo pues, un fraude na transmisión do Pazo de Milás. O Pazo de Milás o pagou o pobo galego e Franco simulou unha compravenda para facerse ca propiedade. Eso está nunha sentenza, está na outra. Non hai lugar a dúbidas. Por lo tanto, eso é un triunfo colectivo da sociedade galega, porque as administracións públicas non fixeron políticas, como comentábamos antes, ¿no? Aquí non hubo políticas públicas de memoria. E, por lo tanto, todo caeu en mans do povo, da ciudadanía, ¿no? Que tanto, bueno, pues, o fixo movilizándose, reclamando, investigando, pero non foi o Estado foi na fase final cando pues, colaboramos con el para realizarlle toda a documentación, de todo o relato histórico, de todo o traballo social, que, por certo, incluso digamos, a movilización civil ao redor do Pazo de Milás se documenta nun xuizo como un elemento probatorio de que o Pazo de Milás era un ben público. Bueno, pues esa é unha victoria colectiva porque está nas dúas sentencias. É dicir, o Pazo é un ben público. A partir de aí, a sentencia dalle a razón absolutamente todos os francos. Incluso fai unha cousa que para mí, igual que vos resaltaba ahora, que para mí é a máis importante na sentenza de primeira instancia, que é recoñecer a ditadura como unha ditadura e que as ditaduras abusan, e que as ditaduras son corruptas e as ditaduras bueno, pues no, os cidadáns non teñen garantías ante ese réxime. Esta sentencia fai justamente o contrario, blanquea o franquismo. Bueno, di cousas como que Franco non sabía nada desto, é dicir, efectivamente hubo un fraude de lei nas escrituras, pero Franco non sabía nada, os outros, os das elites franquistas, non os que fixeron todo eso, Franco non tuvo de mala fe. Bueno, é que ni siquiera chega a decir que tuvo de boa mala fe, o deixa aberto, o que se di é eso, que Franco nada podía saber desto. Incluso, bueno, pues ten unha outra cousa perversa a sentenza, ¿no? que nega o que se dá na primeira sentencia de que o mal chamado agasallo entregáselle a Franco un título de xefe do Estado, non a título particular. E pon un exemplo que eu considero lamentable e que non pode ser non pode estar nunha sentenza nun Estado democrático. Porque di a justificación para que o xuez demostre que non era o xefe do Estado que se lle entregaba o Pazo, senón que era a Franco a título particular, porque a herdera de Mira Pardo Bazán puxo nunha carta que Franco era un enviado de Dios. E, claro, os enviados de Dios tienen que ser persoas físicas, non son xefes de Estado, non? Bueno, o sea, é que estás dando recoñeces que Franco era un enviado de Dios. Claro, é dicir, non explícitamente, pero sí de maneira, non? Que das a entender que, bueno, pues entendes que esa señora declaraba eso en base a unha persona que era enviada de Dios, que a ver, un exemplo moi lamentable, non? Sí, sí. Como este podemos poñer moitos exemplos que están na sentenza que non son propios dunha sociedade democrática. Non son propios dunha sociedade democrática. Bueno, establece que os Franco, os netos, actuaron de boa fe. Nós temos dito en múltiples ocasións, non? Bueno, pues vamos a aceptar nós non creemos que os netos de Franco non coñecesen
o pecado original de todo esto, ¿no? Pero vamos a aceptar polvo como animal de compañía, ¿no? E vamos a decir que, bueno, os Franco non sabían nada desto. Entonces, por lo tanto, como di o xuez, que a mala fe non é hereditaria, non? Que os Franco non actuaron de mala fe. Claro, pero es que os Franco son poseedores do Pazo de Meirás desde decembro de 2017. Desde decembro de 2017, cando morre a súa nai Carmen Franco, ¿no? E, por lo tanto, a liquidación do Estado posesorio, que é o que implica esta sentenza, ¿no?, de liquidar o Estado posesorio, habría que facerlo de 2017, que son propietarios, ¿no? Non, pois a sentenza establece desde 1975. Pero por qué desde 1975? Quiere decir que Carmen Franco, que é propietario do Pazo de Meirás de 1988, tras a morte da súa nai, que é a propietaria anterior desde 1975, Carmen Polo, ¿no? Y anteriormente Francisco Franco, esas tres persoas, bueno, Carmen Polo e Carmen Franco, están en Meirás en varias ocasións, incluso antes de que chegue Franco por primeira vez a Meirás, participando de todo o proceso. Está documentado, o sea, non é que o diga eu, non, está documentado, é dicir, elas participan desde a primeira vez que chegan a Meirás en xuño de 1938, despois voltan en agosto, setembro de 1938, e logo Franco ven tomar posesión, en exato mediático que se fai en decembro de 1938. E eles van a estar presentes en todo o proceso. Bueno, pois actuaron de boa fe. E se establece desde 1975. Bueno, pois se establece en 1988, non? O 2017, pero por que en 1975? Porque morre Franco en 1975 é cando é o momento máis favorable dos Francos, non? Además, ao establecer de boa fe na aritmética, na ecuación do cálculo, están todos os custes a abonar o Franco, é dicir, falamos dos custes de recibos da luz, cortes de erva, e todos as obras que fixeran ali, non? Obras, pois, por exemplo, as de restauración. Onte estivemos no Pazo de Meirás, en esa comisión de expertos que o Estado, fixábamos nos elementos da reconstrucción que fixeron os Franco, pois ali onde había parque puxeron tarima flotante, non? É dicir, os teitos, pois, un moi mal gusto, un mobiliario con moi mal gusto, é dicir, un patrimonio histórico-artístico que era en aquel momento, en este momento ben de interese cultural. Bueno, pois haberá que indemnizarlos tamén, según esa sentenza, por a reconstrucción neste estado de cousas dun incendio, polo que cobraron 13,5 millóns de pesetas. Non é que o diga eu, que tamén está na sentencia, o recoñece a sentencia de que xa foron indemnizados en 1978 os 13,5 millóns de pesetas de 1978. Unha pasta. Firmado por Franco un acordo cas aseguradoras, non? Bueno, pois vamos ter que repagar o xa pagado, non? O cal algo que non pretendíamos en ningún momento desde o inicio do procedimento de recuperación do Pazo de Meirás, porque se lembrades o acordo polo que nacen primeiro a Xunta pro Devolución na administración da Diputación da Coruña, despois na Xunta de Galicia, a través dunha comisión de expertos, un acordo unánime do Parlamento Galego que falaba que a reversión do Pazo de Meirás tiña que ser a custe cero, e por eso non se iba a vía expropiatoria, porque o Pazo de Meirás, ao ser ben de interese cultural, a administración galega ten o dereito de tenteo retrato, o sea, en caso de venta, ten prioridade a hora de establecer a compra polo xustiprezo, non? É dicir, realmente, bueno, sería unha especie de expropiación, non? Era unha vía moito máis sinxela, non? Se quixera pagar aos Franco polo Pazo de Meirás, non? E nos evitábamos tanto lío de comisións, de estudios, de declarar durante 6 horas e pico, como estivemos declarando Manuel Pérez Lorenzo e eu no xuízo de Meirás, nos evitábamos toda a parafernalia da preparación da demanda, que foi un esforzo tremendo, donde estuvemos moitísimas reunións ca Abogacía do Estado para preparala. Evitamos un montón de sufrimentos e o Pazo de Meirás sería un patrimonio público. Pero non era esa vía, porque sabíamos que a vía expropiatoria, a vía de pagarlles aos Franco, era unha vía injusta e inmoral e indecente para unha sociedade democrática. Por eso, estudióse como devolver o custe cero.
E o que se está facendo agora é indecente desde ese punto de vista, porque o Estado ten que dar a batalla para evitalo. Eles alegan que, bueno, que este tipo de recursos son complexos desde o punto de vista técnico para gañalos. Bueno, había que matizar a cuestión técnica. Eu non me gusta entrar no debate técnico porque non hai tales razóns técnicas, non? As razóns son de carácter político e de carácter de déficit democrático do Estado, vale? É dicir, pero é moi sinxelo desmontarlo. Efectivamente, hai dificultades técnicas agora de que o Estado, perdón, de que o Tribunal Supremo, que é onde hai que ir en casación para presentar este recurso, hai dificultades para afiar ben para que admitan a trámite o recurso. Non para que o resultado sexa bo ou malo, sino para que admitan a trámite o recurso, non do resultado final como lo intentan facer ver, non? Quero dicir que é unha cuestión complexa tamén desde o punto de vista técnico, e sabedes que cando unha cousa é complexa, pois é moi fácil manipulala, non? É dicir, e por iso decimos que as batallas, hai batallas que hai que dar, sí ou sí, esta é unha delas, non? Se é complexa ou non é o de menos. Claro. O que está claro que a batalla que dala, non? E non se entende que tres administracións, como é o Concello de Sada, a Deputación da Coruña e o Concello da Coruña, tres administracións que bueno, por lo menos en dúas delas, o partido que está de goberno en Madrid é o mesmo partido que está, ¿no?, presidindo a Deputación e presidindo a Corporación Coruñesa, pois digan que van a ir ao recurso e non o faga o Estado, non? Cando ademais non é o mismo que presenta un recurso Diputación, Concello de Sada, Concello da Coruña, que son administracións persoadas, que o faga o propio Estado, que é a administración demandante, a que presentou a demanda. As demais son administracións adheridas a esa demanda, non? Claro, sería sorprendente, non? Que as adheridas presenten recurso e a propia administración que presentou a demanda non o faga. Bueno, pues eso sí que tenía un mal resultado técnico, non? Digo para os que están dicindo que o Estado, non? Que é unha cuestión, unha razón técnica. Bueno, unha razón técnica é que todo o mundo vai ir menos ti. É dicir, se hai unha razón técnica que poida facerte recapacitar, ese hai un argumento, non? E logo hai outra cosa que chama moitísimo atención, non? A Xunta tamén ven de anunciar polas mesmas razóns que o Estado, como administración adherida, que non vai a recurrir. Unha confluencia un tanto estrana, non? Aquí de Xunta de Galiza, Estado e Franco, a familia Franco, non? É dicir, para o final, unha administración queda co pazo, outros quedan cos cartos, os Franco, non? E as vítimas quedan na impunidade. Porque esa é outra das características da sentenza. Nega, ou polo menos pon en cuestión, non? Que ven a ser o mesmo, que houvese abusos en torno a esas fincas colindantes que falamos antes. Non ten relevancia xurídica para o xuíz que dita a sentencia o feito de que houbera extorsións e que a cidadanía galega tivera que pagar forzadamente aportacións para ese pazo, ou que houbera derivacións como quedaron documentadas no xuicio, no primeiro xuicio, non? Que é onde se fixo a fase de proba, non? Bueno, pois transferencias das arcas públicas ao peto particular dos Franco, non? Porque eso logo acabou como un beneficio particular deles e disfrute deles, non? Bueno, relatos que, como decimos nese manifesto, que como resultado desta sentencia e das consecuencias desta sentencia, ¿no? Bueno, pues levounos a fazer ese manifesto onde explicamos de maneira breve, non? Porque creemos que o Estado debe de recorrer, non solamente o Estado, tamén debe de facer a Xunta de Galicia,
Por eso lanzamos Manuel Pérez Lorenzo, Maiseu, ese manifesto, un manifesto que está ahora mesmo pois, apoiado por todas as asociacións memorísticas galegas a través de unha coordinadora que se chama Iniciativa Galega pola Memoria. Hoxe mesmo mandamos unha nota de prensa facendo pública esta cuestión, que, bueno, sabedes que no movimento memorístico bueno, hai diferentes sensibilidades de como tratar estas cuestións, todas elas legítimas e normais, pero sempre hai, bueno, matices e rencillas, non solamente no movimento memorístico galego, sino de outras partes do Estado español. O español tivo a estrana, bueno, convertiu o milagre de facer que o movimento memorístico galego non haxa matices de ningún tipo e sexamos unha soa voz alrededor desta cuestión e que, bueno, pues hoxe, como vos comentei, a Iniciativa Galega pola Memoria mandara unha nota, bueno, pues facendo saber que solicita entrevistas a Xunta de Galicia, ao Estado e aos portavoces parlamentarios do Parlamento Galego, porque creemos que a representación popular está bueno, representada aí nos diferentes grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza, no delegado do Goberno, que é a máxima representación, no, do Goberno en Galiza, e ao propio Núñez Feixóo, no, para que nos reciba para, bueno, transmitir a opinión de todo o movimento memorístico galego, de todas e cada unha das asociacións que traballan no campo da memoria histórica en Galiza, de por que creemos que non somente o Estado, como a administración principal que debe de recorrer esa sentenza, sino a propia administración autonómica, non? A Xunta de Galiza, que debe tamén acompañar bueno, recorrer esa demanda por unha cuestión simplemente de valores democráticos. Non hai máis razóns que de recorrer a sentenza que normalizar tamén o relato propio dun Estado democrático, porque fixadevos, xa para rematar, sabedes que o Estado agora mesmo é posesorio provisorio, non? Do Pazo de Meirás hasta que se resolva xa unha sentencia con carácter firme, non? Sabedes que, bueno, hai unha comisión interministerial, hai unha comisión de expertos da que formamos parte tanto Manuel Pérez Lorenzo como a min, para, bueno, resimplicar neste período provisorio o Pazo de Meirás para abrirlo a visita pública e que haxa un relato democrático dentro do Pazo de Meirás, non? Levamos traballando moitas semanas nese relato, un relato que xa está máis ou menos, bueno, para que a comisión de expertos o analice, non? Xa se transmitiu por parte do presidente Xosé Manuel Seixas ao conxunto da comisión para que analice ese relato que basicamente conta a historia do Pazo desde unha perspectiva, bueno, pues desde os inicios hasta pues, todo o franquismo, o que significou a represión franquista, como que é o que acontece despois da morte de Franco, e como o Pazo chega a mans do patrimonio público a través da movilización popular e un éxito do conxunto da ciudadanía. Bueno, pois ese relato que queremos introducir en Meirás é absolutamente contradictorio co relato que está na sentenza da Audiencia Provincial da Coruña. E, polo tanto, decir, como vamos a meter un relato en Meirás que en membrete oficial do Estado, dun poder do Estado a través dunha sentenza, establece que pues, non hai abusos, ou polo menos ponense en dúbida os abusos, ou, bueno, pues, como comentaba antes, que pues, se chega á conclusión de que Franco era un enviado de Deus, polo tanto non podía ser o xefe de Estado, que era, non? A ver, é un relato moi contradictorio ao respecto do que ten que realmente existir en Meirás, non? Que tamén é o recoñecemento das vítimas daquelo, non? E as vítimas pues, quedan na impunidade nesa sentenza. E, polo tanto, o asociacionismo da memoria, por iso facía e suliñaba esa unanimidade no sentir de todas as asociacións memorísticas galegas, non? Que traballan en diferentes ámbitos para unirnos todas elas en unha súa voz, non?
e a voz é que este a memoria das vítimas e o recoñecemento a tanta impunidade, non? Pero sobre todo, que este a democracia, que este é un Claro. relato democrático. Un Estado democrático ten que meter un relato democrático en Meirás, non pode asumir un relato da propaganda franquista como o relato oficial do Estado. Pois sí. A verdade é que sí. Vai, pásanos por aí polo chat para quen teña interese a noticia que saiu nos diarios sobre o tema do manifesto que comentaba agora Carlos, por si alguén non o leu, das persoas que estamos aquí ahora mismo, pois que entre aí tanto na noticia e logo na noticia xa explica tamén onde tedes un Facebook, non me parece, onde estades... Facebook, bueno, nas páginas web das diferentes asociacións memorísticas, Correcto. En diferentes ámbitos está colgado un manifesto. Pero bueno, hai un Facebook específico, se busca a Devolución de Meirás, hai unha página de Facebook donde damos conta do manifesto e donde pode ser. Que se pode asinar ali tamén, efectivamente. Ben, pois nada, xa son ahora mismo as 10:20, xa levamos aquí hora e 35 de directo, con Carlos charlando levamos máis ou menos 1h25, creo que está sendo bastante interesante, eu a verdade vexo moita participación aí no que é o chat e temos así un par de preguntiñas que fomos recollendo. Por a nosa parte, quizáis a última, non, para rematar o que sería o que bueno, queríamos así un pouco comentar contigo e logo pues pasaríamos xa así, bueno, a ver pasarche un par de preguntas que comentou a xente que son así breves. Que a loita, non, neste caso, contra o espolio do patrimonio, é certo que non só se circunscribe a Meirás, non? Que aquí hai varios frentes, como pode ser, por exemplo, que a Casa Cornide, que tamén está aquí de actualidade, tamén na Coruña, e bueno, algo que tivo, por certo, tamén problemas, outras persoas, por pedir o que é a devolución e facer algunha acción ali, etc. Neste caso, por exemplo, o Casa Cornide e outras bueno, e outro patrimonio, que similitudes podemos atopar co tema de Meirás? A Casa Cornide tratamos algo esa cuestión no libro de Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, fundamentalmente porque atopamos documentación, investigando sobre a Meirás aparece documentación da Casa Cornide, porque a Casa Cornide é un espolio que emana do Pazo de Meirás, non é o único, non? Hai outros espolios que tamén están no libro que emanan tamén do Pazo de Meirás, pero a Casa Cornide está no libro de Meirás precisamente por esa característica, un espolio que emana do espolio principal que é o Pazo, non? A Casa Cornide falábamos agora da sentenza da Audiencia Provincial, afectalle de maneira directa, pero de unha maneira clarísima a Casa Cornide, non só a Casa Cornide, sino tamén a outro proceso que está aberto, que se pretende abrir nun novo proceso, que é o tema das estatuas de Abraham e Isaac, non? Sí. Certo, está na capela do Pazo de Meirás polo de agora. Bueno, si establecemos, como sería en esa sentenza, de un blanqueo da ditadura, donde Franco non era coñecedor dos abusos, tanto dos abusos no espolio, no que ten que ver co carácter non voluntario desas aportacións que a xente tiña que a facer pues, obligatoriamente, non? Polo risco para as súas vidas, non? Tanto por esa cuestión como por esa escritura en fraude, é dicir, unha escritura falsa, que se produce en 1941, donde a sentencia di que, bueno, pues, que Franco non sabía nada disso, comentaba con anterioridade, non? E, polo tanto, hai boa fe en todos os procedementos que se dan no Pazo de Meirás. A Casa Cornide é un procedemento máis de espolio que emana do Pazo de Meirás, con maior complexidade, porque aquí non... Claro, é que a Casa Cornide é un proceso que se inicia en 1957,
e remata en 1962. Non? Por aquela altura, o franquismo, Franco xa aprenderan un pouco máis a expoliar e non cometeron os erros que cometeron no Pazo de Meirás. Non? Por lo tanto, por exemplo, puxose a Carmen Polo como persoa titular do inmoble para que non fose Franco, non fora o xefo do Estado. Porque eso, a xefatura do Estado, unha propiedade, un agasallo a xefatura do Estado, ten unhas connotacións legais diferentes que se é a outro tipo de persoa. Non? E logo, bueno, pues intentaron todo o proceso, se ten unha característica clara, non? E que intentan que non haxa unha educación directa dun ben público á familia Franco. Intentan puentealo, non? E por iso fan as bases, fan que primeiro que o inmoble o venda o Concello da Coruña, é dicir, que o saquen poxa o Concello da Coruña, non? Que as bases se fan, bueno, calculadas milimétricamente para o proceso que querían facer, non? É dicir, que era entregarlo a Carmen Polo, non? Buscar un testaferro que actúe de intermediario, non? Para poder actuar na poxa e logo fixadevos que pola mañá é poxa e pola tarde se lle atribuye no Concello non pleno a Carmen Polo, non? Cando máis atopamos unha carta no proceso de investigación do Pazo de Meirás, que é unha carta do secretario de Franco a un alto cargo do Estado que se encargara de, bueno, diseñar todo o proceso para que esa casa rematara en propiedade dos Franco, non? Bueno, pues, eu sempre digo que a carta non sei se ten 5 parágrafos e en cada parágrafo debe haber 10 delitos en cada un dos parágrafos, ¿no? Visto cos ollos de hoxe. ¿No? Quero dicir que o proceso da Casa Corride é un proceso de expolio que se dá emanado de Meirás, como dicía antes, e que, a diferencia do Pazo de Meirás, non se actuou dunha maneira, bueno, perdeuse moito tempo e non se fixeron as cousas como se tiñen que facer. Comentábamos que o Pazo de Meirás comenzamos, digo comenzamos porque formaba parte daquele goberno municipal que presidía Belo Pesoto, que instamos a declaración BIC do Pazo de Meirás sendo coñecedores de que era un proceso que é fundamental agora a hora de determinar si unha estrategia de evolución do Pazo. Sabíamos que era un paso previo fundamental. Bueno, a Casa Cornide aínda non se declarou ben de interese cultural. Canto tempo le van debatindo sobre o tema da declaración BIC da Casa Cornide cando a Xunta de Galiza ten as competencias para encoar do oficio o expediente. Desde ese momento que encoa expediente xa ten todas as prerrogativas BIC de protección do ben e rematará o proceso de declaración cando remate, pero ti xa tes as ferramentas que te dá a declaración BIC para que, bueno, os francos non poidan, pois, por exemplo, como fixadevos que no caso de Meirás intentaron sacar as cousas do Pazo e non foron capaces, non? Na Casa Cornide non hai ferramentas, non hai instrumentos para evitarlo. Bueno, no Pazo de Meirás fixeronse as cousas. Creo que de maneira inteligente, polo menos hasta que atopamos esa sentencia do outro día, non? Porque tenía outro debate, non? Pero quero dicir que a Casa Cornide, pois, por exemplo, hubo un goberno na Coruña de 4 anos que perdeu o tempo absolutamente nesta cuestión, é triste dicilo, dicir, que non moveu un só papel en 4 anos sobre a Casa Cornide. Dicir, falouse moitísimo da Casa Cornide, pero nin se instou a declaración BIC, nin se fixeron informes xurídicos históricos como se fixeron inicialmente no caso do Pazo de Meirás, nin se decidiu unha estrategia de evolución, dicir, e ainda hoxe, sabendo que a cuestión BIC é a xénese para iniciar calquer cousa que nos leve a un escenario de evolución, bueno, pois aínda está sin encuadro o expediente de declaración BIC. Entón, bueno, se Meirás é un exemplo de loita pola devolución donde a cidadanía e os movimentos sociais están, bueno, aí como en primeira persona como protagonistas, non? Bueno,
non esquezamos que o esquecimos nesta conversa, non o comentei. Bueno, mentras estamos falando de indemnizar aos Franco, hai 19 persoas que se teñen que sentar tamén no banco dos acusados por facer un acto pacífico de reivindicación, un día de visita pública no Pazo de Meirás, acusados pues, tamén un delito de desórdenes públicos, non? Como os 9 de Cornide, que ben sabedes que non chegaron a entrar no inmóvel, nin houve ningún tipo de delito de coaccións, como se di na sentenza, ni simplemente subiron un balcón e desplegaron unha faixa, non? É dicir, bueno, un acto de reivindicación, bueno, que se impute unha falta, non? Unha multa por desórdenes públicos, pois non parece moi comprensible, non? Cando menos, non? Moito menos pois, que decenas de persoas sigan imputadas por un delito de desórdenes aos que os Franco chegaron a pedir pois, dúcias e dúcias de anos de cadea, non? Por delitos de odio, Bueno, pois falamos de indemnizar e de que un Estado ten que entender que ten que recorrer determinados relatos e que non pode considerar como normal que a xente este sentada bueno, no banco dos acusados por estas cousas. En Meirás tamén hai causas pendentes relacionadas co exercicio dos dereitos civis. Sí, a verdade que sí, que queda aí aínda xente cando foi a ocupación simbólica, no? Comentas do Pazo, que está denunciada tamén polos Franco e bueno, non sei se alguén aí polo chat si quere poñer unha ligazón do que foi aquela acción, que saiu en toda a prensa, por si alguén dos que nos está seguindo, das que nos está seguindo non o recorda, pero bueno, estou seguro que nos ven a memoria colectiva efectivamente esas imaxes tamén. Sí, eu creo que podemos pasar xa as preguntas ao público para ir rematando. Sí. E, bueno, hai unha pregunta aquí interesante de Juan Torbo, que, bueno, el pregunta a quen pertence agora mesmo o Pazo de Meirás e do Estado, Patrimonio Nacional do Estado, da Xunta, do Concello, non? Que precisamente xusto estamos vendo agora nos últimos días estas pelexas a ver quen queda con el, de que sentido se lle dá, que significado se lle dá ao Pazo, non? Entón, bueno. A ver, tamén é unha cousa complexa, porque os Franco non solamente meten escritos judiciais contra min, sino neste procedimento pues, levan uns cantos escritos judiciais. É dicir, aparte de recorrer a sentenza que regula bueno, pues, o carácter público do Pazo de Meirás, os Franco tamén recurriu, mas sabedes que a Suiza tamén fixo ante este tema dos Francos que habían sacado as cousas en camións e demais, ditou pues, unha resolución de medidas cautelares que afectan neste caso non as torres e a finca do Pazo de Meirás, sino o contido, as cousas que hai dentro das torres. Non? Básicamente, para decirlo de unha maneira gráfica, a Suiza o que di que iso é susceptible de ser patrimonio público e que xa se verá no seu momento, pero tamén nomea como poseedor provisorio o Estado e do Pazo de Meirás non pode sair nada máis que creo que é o xeito doméstico. Así que os Franco están autorizados a levar o xeito doméstico aí no Pazo de Meirás. Ben, os Franco recurriron nesta cuestión, aparte de recurrir a sentenza, bueno, e falta que recurrieron ante a Audiencia Provincial. Falta que a Audiencia Provincial se pronuncie sobre os elementos que hai dentro do Pazo de Meirás, que non é unha cousa menor, que hai elementos de alto valor patrimonial e que o sentido común, se este é un listado de patrimonio, un inventario que se fixo de patrimonio, bueno, pois cando menos o 90% dos elementos que hai ali son de patrimonio público, ben porque os queimaron incluso a patrimonio nacional ou a estancias públicas, ou foron expoliados ao patrimonio colectivo, no? ao patrimonio popular. Por lo tanto, xa vos digo, no peor dos casos,
ou no mellor, como lle queredes chamar, o 90% das cousas que hai no mellor é de carácter público, se aplica o sentido común. Pero falta por determinar esta cuestión pola Audiencia Provincial, que está recorrida por isso. O que é a propiedade das torres do ben inmoble, non? Tanto as torres como o antigo pazo, a antiga granxa, a propiedade que está dentro dos muros, eso está en mans do Estado, de maneira provisoria, ata que non haxe sentenza definitiva, hasta que acabe firmeza. Poñemos un exemplo. Se agora esta sentencia da Audiencia Provincial, que remata o día 15 o prazo para presentar recurso, non recorre ninguna das administracións, non recorre os Franco, convírtese en sentenza firme, ¿vale? O día 15 de marzo. Sería unha sentenza firme. Por lo tanto, había que proceder a liquidar o estado posesorio dos Franco, este lío que temos por a liquidación do estado posesorio, e pasaría a ser un ben do Estado. Agora mesmo é provisorio do Estado, pasaría a ser un ben do Estado. E será en ese momento, cando o Estado, por unha cuestión tamén de xustiza histórica, porque fomos os galegos e as galegas que les pagamos o Pazo de Meirás, o Pazo debe pasar a ser propiedade da administración galega, non? Porque non pinta nada o Estado sendo propietario dun ben que de xustiza moral e ética nos pertence ás galegas e os galegos. Non? Correcto. E basicamente, digamos así, moi resumidamente, a situación xurídica é esa, non? Hai unha circunstancia sobre o contido, hai unha circunstancia sobre os inmobles, a que acabo de comentar, e vai a depender de cando haxe firmeza sobre o contido do pazo, ten que decidir a Audiencia Provincial, e sobre o está pendente, e sobre o inmoble, estado posesión provisoria do Estado, pendente da firmeza de sentencia. Correcto. A última pregunta que temos por aquí, que nos parecían, hai un anaquiño polo chat, era sobre o tema das sentenzas, si podería darse o caso que houbera algún tipo de, non sei, como vestía isto, non? Si isto podría estar acordado, dicir, o goberno pois consigue a recuperación e os Franco consiguen a indemnización, que parece que casi cada un gaña pola súa banda. A ver, hai xente que o di hoxe en día, a día de hoxe, xa hai moitas voces que apuntan a un pacto, non sei se por acción ou por omisión ou non tanto porque se sentaron unha mesa a firmar un acordo, pero hai moitas maneiras de pactar as cousas, ¿no? Ou de confluir en intereses, ¿no? Cando menos resulta sorprendente, porque se vos fixades e atendedes ben a estrategia dos Franco, eles o que buscan sempre é un relato histórico favorable ao blancamento do franquismo e cartos. Se cada, ao mellor, puxen mal a orden das cousas, non? O mellor cartos primeiro. Se cada, eu creo que vai por esa orden que acabas de apuntar aquí, non? Pero en calquer caso son esas dúas cousas que buscan, non? E a sentenza, se vos fixades, otorga esas dúas cuestións. Lles dá os cartos, na millora das condicións, intentaba explicar antes, pon esa data de 1975 como data no que hai que ter en conta os gastos, non os custes, que se deron no Pazo de Meirás para indemnizar os Francos, co cal a indemnización pode sair nunha barbaridade, non? Porque, como digo, entran absolutamente todos os custes, impostos, gastos correntes, absolutamente todos desde 1975, desde 40 e tantos anos. Por lo tanto, os francos saen en canoa, por decirlo de unha maneira coloquial de gráfico. O Estado, xa di, é que nós temos, a sentencia otorganos a cuestión fundamental que buscamos, que era a propiedade. Por eso digo que non apuntas mal quen escribira eso, que non é nada disparatado pensar nun acordo, porque efectivamente confluyen os intereses
polo que están a manifestar as partes. Claro. E nós o que falamos é precisamente que non nos interesa eso. Como o Pazo de Meirás nunca o quixemos como un ben dicir, hai unha cantidad de elementos patrimoniais en mans privadas que non se nos ocorría poñerlo na xenda como elemento a ter en conta para unha acción de goberno, non lle exigiríamos ás autoridades que buscaran a devolución de outro pazo. Venimos ao de Meirás por unha cuestión concreta de impunidade, de xustiza histórica. Por tanto, o término empregado pola abogada xeral do Estado cando veo a tomar posesión do Pazo de Meirás o día pasado de decembro. Utilizou ese término de xustiza histórica. Bueno, pues a ver onde está a xustiza histórica. Porque nos reclamamos que o Estado recorra precisamente por unha cuestión de xustiza histórica. Non me metas elementos técnicos sobre ese razonamento porque ti falache de xustiza histórica, pero reclamamos que xertas a xustiza histórica. Volvo a repetir, permitíndome que sea pesado nesta cuestión, é que por democracia, non é por outra cuestión, non nos interesa a propiedade sin relato democrático. Iso é un disparate. Bueno, vamos a rematar xa. Sí que podemos respostar rapidamente as preguntas que envían aquí, estas últimas, unha resposta rápida porque xa son as 11 menos 20. Supoño que terás que cear e facer as dúas cousas, non? Estou encantado con vos, Xusto comenta aquí Pitusa Piñeiro que este convidado debería de volver máis veces porque o tema dá para moito e sí, eu creo que noutro momento volveremos a falar sobre isto, non? Comenta Alba Chantada se hai casos parecidos ao do Pazo de Meirás sin ser a Casa Cornide cos que se puideran unir as reivindicacións non só en Galiza, sino tamén no resto do Estado. A ver, espolios parecidos ao do Pazo de Meirás, o Pazo de Meirás ten unha característica fundamental que é a residencia oficial de verán da Xefatura do Estado. Entón non hai ningún edificio que teña as características propias porque é a residencia oficial da Xefatura do Estado. Pero espolios, se poñamos o da Casa Cornide en paralelo ao do Pazo de Meirás, de que ten connotacións completamente diferentes, temos outros aquí en Galicia, sin saírse do Pazo de Meirás, temos a Casa das Cunchas, unha casa que se ve xusto na reta onde se ven as torres, hai unha casa fora de muros, que tamén foi expoliada ao patrimonio público, pagada por fondos públicos, con un proceso que, por certo, tamén participa o alcalde da Coruña, que está documentado, onde, pues hai unha desviación de fondos públicos cara a ceder ese derecho. É importante ter en conta que a demanda do Estado pola reclamación do Pazo de Meirás está delimitada a todo o que está dentro dos muros do Pazo de Meirás. É dicir, o ditador Franco, entre 1938 e 1975, que cando morre, fixademos este dato, porque este dato é moi revelado. En decembro, cando el ven a Meirás, en decembro de 1938, Franco tiña 0 propiedades en Meirás, 0. Cando morre en 1975 abren o seu testamento, el reparte en Meirás 40 propiedades. 40. ¿Vale? Desas 40 hai aproximadamente 16 ligadas ao que está dentro de muro, 15 a 16 ligadas ao que está dentro de muro, porque sabedes que, como comentamos ao principio da conversa, esas fincas que se anexan a finca principal, pero que quedan fora dentro de muros. Pero fora de muros, comentábamos que o Pazo de Meirás ten dentro de muros aproximadamente algo menos de 10 hectáreas. Bueno, pues fora de muros casi consigo outro tanto, por diferentes procesos que se dan, que moito deste patrimonio xa é irrecuperable, porque os francos fixeron caixa con el na finais da década dos 80 e na década dos
dos 90. Precisamente cando morre Carmen Polo, faise ca propiedade a filla, non? Carmen Franco. Bueno, a filla vai a vender previa recalificación que lle fai en aquel momento o Partido Popular en Sada a familia Franco, toda a recalificación de terreos fora de muros, pois van a facer caixa con os seus terrenos, entre eles un acuartelamento que no que o Estado investira un sinfín de recursos públicos que os Franco van a facer caixa con ele e van a dar un bo pelotazo, non? Quero dicirvos que ali, sin sair de Meirás, hai máis espolios que están fora de demanda e que temos pensado reclamar. De feito, xa o temos feito públicamente, pero queremos, digamos, darlle, bueno, estrategia tamén para recuperarlos, non? E fora de Galiza, pois hai espolios do franquismo, non? Para min o máis sangrante que ten máis parecido, non? Co Pazo de Meirás é ese palacio, esa propiedade que ten a familia Queipo de Llano, non? É unha propiedade expoliada tamén, con un procedimento que ten algunha semellanza, non exactamente igual, pero ten algunha semellanza co caso do Pazo de Meirás, non? Logo hai un sinfín de espolios que vai ser moi complexo restituílos, non? Poño un exemplo, non? Sin sairnos aquí de Galicia e concretamente da Coruña, non? O competidor de Pedro Barriga de la Maza no ano 1936, antes tamén, pero no 1936 de maneira clara, era un señor que se chamaba José Miñones, non? Era propietario dunha empresa, tamén dun banco, de outras empresas, pero, entre outras, era propietario dunha empresa eléctrica que se chamaba Electropopular Coruñesa. Pepe Miñones era diputado de Unión Republicana na República e cando se produce o alzamento militar na Coruña, se fan con control as novas elites sociais da trama civil do golpe de Estado na Coruña, van a meter en prisión a Pepe Miñones e logo a fusilar no campo da Rata, non? Precisamente o alcalde de Sada vai a compartir celda con Pepe Miñones. Primeiro fusilarán no campo da Rata ao alcalde de Sada, despois, uns días despois, a Pepe Miñones, non? Curiosamente, esa empresa, Electropopular Coruñesa, vai ser tomada polas elites da época. Curiosamente, vai acabar en mans de Pedro Barriga de la Maza, que a vai a fusionar ca súa empresa de electricidade que tamén tiña, e vai a crear o monopolio Fenosa, non? Este tipo de espolios son pouco coñecidos ou coñecidos, pero non na profundidade que deberían coñecerse. En calquer caso, son espolios que van quedar na impunidade, non? Por unha cuestión de que é complicadísimo agora poder restituir, non? A xustiza como desfacer ese espolio, non? Pero cando menos ten que recoñecerse na memoria colectiva, non? E recoñecer a memoria de Pepe Miñones, non? Porque non pode pasar a historia. Ten en conta que na historia oficial do Estado, na historia judicial, Pepe Miñones pasa como unha persona que se alza en contra do Estado. É dicir, que é unha persona que é outra das cuestións que é curiosa, non? Que os que se levantan contra a orden constitucional chamanlle rebeldes aos que defenden o Estado constitucional da República, non? Pero e esa das cousas que está na sentenza que é lamentable, non? Negar o contexto histórico, non? Decir que a memoria oral, o sea, as testemunhas, non sirven para nada, para declarar nada ao respecto do franquismo, cando ademais está cargando miles e miles de sentenzas baseadas precisamente no dereito civil
nas testemunhas que se otorgan, pois, por exemplo, cando alguén move un marco dunha leira, que é moi típico aquí en Galiza, non? Pleitos por estas cousas, non? E cando non hai papéis, vaise precisamente a testemunha para saber onde estaba ese marco, non? É dicir, a sentenza vai baseada nas testemunhas da xente do lugar, non? Bueno, pois que se diga na sentenza que iso non ten valor é tremendo, non? É dicir, que se lle de presunción de veracidade aos que abusaban a un régimen totalitario en aquel momento claramente fascista, que entre 1939 en 1944, cando menos, o régimen de Franco é un estado fascista, porque está marcado dentro dos fascismos europeos, non? Eu, para rematar, no xulgado poñía un exemplo gráfico, non? De porque hai que ter en conta tamén a memoria oral e os papéis ás veces hai que saberlos ler, non? Porque se solamente vamos aos papéis en xullo, agosto, setembro de 1936 na Coruña, concretamente no Campo da Rata, hai unha pandemia de hemorraxias internas, porque de repente morren miles de personas ese mes de xullo, de agosto, de setembro, no Campo da Rata por hemorraxias internas, porque a causa da morte é hemorraxia interna, non? Entón, a xente, bueno, pues de repente na Coruña hubo sus meses unha pandemia de hemorraxias internas. Cando, bueno, sabemos que non eran exactamente hemorraxias internas por unha pandemia, sino que eran paseos, non? Ou axustizamentos que os falanxistas e os que estaban a provocar o terror entre a poboación pois se dedicaban a facer polas noites, nomeadamente nese lugar, non? E, polo tanto, hai múltiple memoria oral ao respecto, e sabemos todos e todas que iso foi así pola memoria oral de transmisión de pais netos, non? Fillos, como decía eu en algún medio de comunicación tamén, se un xuez nos pide que demostremos o espolio do Pazo de Meirás polos abusos, bueno, ningún ladrón vai a un banco a atracalo e levanta acta, non? Ou vai ao xuiz a pedir acta do atraco, non? É dicir, bueno, pois irá a policía, buscará testemunhas, buscará indicios e demais, non? E terá en conta para editar sentencia as testemunhas, os indicios e as indagacións que se fixeron as respecto. Bueno, pois a sentenza di que como non hai un documento que demostre os abusos sobre as persoas, pois os pon en dúbida, non? Eu creo que iso tamén é un relato que democráticamente é inaceptable. Pois sí. Bueno, entramos xa na última pregunta, no cuestionario. A verdade é que, bueno, levamos 2 horas, pero é un tema que daría para horas e horas, e eu creo que recollo aquí a proposta que nos fan de noutro momento volver a falar sobre estes temas, porque aparte eu creo que temos a obriga de dar voz a xente que non tivo voz no seu momento e bueno, e de mostrar o que nos levan ocultando tantos anos. E bueno, noutra ocasión volveremos falar sobre isto, non? Entón, bueno, xa para rematar, facerche un cuestionario breve que lle facemos a todas as persoas convidadas, non? E que empeza por que recomendes un libro. Pois mira, vou a recomendar este libro que teño aquí diante miña, que é Os restos do franquismo en Galiza, non sei se ve aquí, así, que é de Manolo Monge, un compañeiro que ten unha bagaxe tamén importante na loita pola memoria histórica, foi o presidente da Comisión pola Recuperación de Memoria Histórica da Coruña. Aparte que tuve un problema de saúde fai pouco, acompañoume este libro como lectura nesos momentos. Bueno, teño unha cariño especial tanto ao autor por tantos anos de loita e de compromiso coa memoria histórica e cas vítimas e co recoñecemento das vítimas, porque, bueno, é unha lectura que tive en un momento delicado da miña vida, ¿no? Moi ben. Bueno,
Bueno, unha película. Pois seguindo con memoria histórica, falando do contexto que non se ten en conta nesa sentenza que comentábamos, ou polo menos non se ten caídamente en conta, pois se cadra sería interesante rescatar da memoria aquela película do libro de Manolo Rivas, non? O lápis do carpinteiro, non? Que contextualiza a través dun relato histórico moi ben trazado polo autor, non? Pois a represión franquista que se dá na Galiza daqueles momentos, momentos previos ao expolio de Meirás e durante o expolio de Meirás, non? Volvemos a repetir que o expolio dase en pleno conflito civil español, mal chamado conflito civil, porque realmente o que houve foi un golpe de Estado que desembocou as arendas nunha guerra para establecer un réxime fascista no Estado español, non? Bueno, pois recomendar ao lápis do carpinteiro porque contextualiza, non? Esa Coruña, esa Galiza da que falábamos durante a conversación. Un lugar para visitar. Bueno, vadesme permitir que sexa que defenda a miña patria chica. A costa de Carnuedo, tanto desde o mar como desde a terra, a praia da Cala dos Lobos, a Armera Pequena, Armenteiro, bueno, todo o Golfo Ártaro, non? Pero desa parte en concreto da costa de Carnuedo, eu creo que é un lugar máxico, non? Increíble, non? Eu vivo moi pertiño dese lugar. Mira que vou veces, tanto por mar como por terra, non me canso, non tenme completamente enamorado. E se me permitedes un segundo lugar, o digo porque é unha viaxe que a pandemia frustrou, non? Unha viaxe que tiña hai moito tempo, non só eu, senón uns amigos meus tiñamos ganas de facer, que era ir a Normandía, en concreto pues, a Praia de Carea, onde, bueno, foi aquel desembarco da Segunda Guerra Mundial, non tiñamos moitas ganas de visitar ese lugar, é algo que está pendente na miña senda vital, é un lugar de memoria, en este caso, en memoria da historia de Europa, ¿no? que teño pendente na miña vida. Un creador ou creadora de contido en galego, isto, bueno, será eso, dende unha artista, un escritor, escritora, un youtubeiro, youtubeira, ao que ti queres. Pois vou a poñer a Monse Fajardo. Monse Fajardo é unha persona tamén, digo porque, xa que escollín así, tanto no libro como na película, a memoria histórica e o recoñecemento das vítimas, eu creo que en Galiza non hai unha persoa creadora de contidos memorísticos, sobre todo relacionado ca represión contra as mulleres, que as mulleres produce unha doble represión contra elas, non? No franquismo, e ela pues, conseguiu visualizar a través dos seus traballos, tanto na escrita como no xornalismo, como incluso como comisaria dunha exposición que se chamou Reixas, bueno, pues dunha maneira brillante como poucas persoas, a máis faino sempre en galego, e sempre con un compromiso tremendo, non? Cas vítimas e ca memoria democrática. A última, a de Virxinia, non? A muller de Castelao, non? Que a través do Concello de Pontevedra, non? Donde, bueno, fixo ese traballo de memoria de Virxinia Pereira e que a máis rematou con un troco de rúa, non? Eu creo moito máis decente desde unha perspectiva estrictamente democrática que sustituir a un Borbón fuxido corrupto, non? Pola rúa que leva o nome de Virxinia, non? De Pereira. En eso ten moito que ver no rescate memorístico de Virxinia Pereira, Monse Fajardo, e voume quedar con ela. Sí, a verdade que en Pontevedra nese sentido se está facendo un traballo moi potente. Sí. E bueno, e xa para rematar,
que significa que para ti o orgullo galego, sí. Pois, mira, é algo necesario. Eu, primeiro, felicitarvos polo traballo, polo compromiso, por algo tan necesario que é esa a palabra que me gustaría, así como un resumen, para, para, para describirvos, non? Algo necesario e fundamental para unha sociedade como a galega, non? Para un país que precisa de medios tamén novidosos, non? Nos tempos que corren, para falar dos nosos problemas, das nosas costumes, da nosa historia, do recoñecemento dunha sociedade que milenaria, non? Como a galega, que ademais facer un galego, non? Que hoxe en día pues, está é de permanentes, non? Construir medios e relatos en galego, digo, polo pouco apoio, polo que se traballa no sentido inverso, non? A eso, non? Super necesario e super bueno, a min alédame de unha maneira especial que existan medios nun mundo no que eu me manexo, bueno, non tan ben, dicen, xa vou cumplindo anos, non? Bueno, pues o mundo das tecnoloxías, a xente que vamos cumplindo anos atopérnos cada día máis, non? Pero eu, pola miña parte, agradecerte, o sea, nos preguntábamos o concepto en sí de orgullo galego, non en concreto por nós como a páxina, Sí. pero xa aproveitamos para agradecerte porque Correcto. para nós é unha honra o concepto poder... transmitible é o que acabo de decir, é dicir, o concepto de orgullo galego como enfoque a ver a sociedade desde diferentes canales que nos ofrecen as novas tecnoloxías, con un compromiso de país, que sobre todo, pues, xa o nome, xa o di, non? Orgullosos do que somos e do que queremos ser no futuro, do que queremos transmitir como sociedade galega, como país, como nación que somos. Bueno, eu creo que ferramentas como as que poñedes vos a disposición e do que transmitides como elemento que é fundamental nunha sociedade, por eso eu falo de que sodes necesarios, fundamentalmente necesarios. Eu, pues, o orgullo galego vexo así, como unha ferramenta que alegra os corazóns das galegas ou dos galegos e que suple cousas que deberían de facer os medios que son máis masivos, non? E que os suplides vos utilizando novas tecnoloxías, non? Que, bueno, por eso digo que é necesario e incluso fundamentais, ¿no? Para que unha sociedade pues sexa normal desde o punto de vista democrático, é normal como país, como Galiza, ¿no? Como elemento dinamizador pues, de unha sociedade que ten que desenvolverse na súa lingua propia, que ten que desenvolverse en todos os eidos, pois desde o coñecemento, desde o debate, desde diferentes ópticas, ¿no? E vos sodes unha ferramenta fundamental para ele. Bueno, a verdade é que moitas grazas por iso. Eu sumo o que dixo Borxa e de... Nós aquí facemos un pouco o que podemos, dándolle lume e dándolle corpo tamén ao que é o concepto e o que é a rede. A verdade. Bueno, non sei se queda algo por aí, vos, creo que non. Non. A xente aquí insiste en que máis adiante, noutro momento, temos que facer outra contigo, así que... Queda na xenda. Sí. Sí, e nada, bueno, primeramente eso, darte as grazas por poder participar neste directo. A verdad que aprendí moitísimo e bueno, e temos moito máis que aprender. Eu creo que sí que é necesario aí que a xente que poida merque o libro que sacastes do Pazo de Meirás, porque sí que toca moitos conceptos que non nos achegan na televisión nin na prensa, non? E nada, darte as grazas por estar hoxe connosco. Nada, eu agradecer o convite, encantado de participar e divulgar con vos nestas conversas, e vos o dispor para que precisedes para este tema ou para calquer cuestión que consideredes que pode aplicar.
Correcto, pois eu o mesmo que digo, o mesmo que Borxa, moitas grazas por pasarte por aquí, recordar que isto logo subiremoslo a YouTube, por lo que quera repasalo ou velo de novo ou se non lle quedou algún concepto claro, pois volver sobre iso. Nada, despedirte, Carlos, podes, si queres, pois sair para non terte máis tempo aquí, porque nós continuaremos cinco minutiños máis. Vale? Moi ben, encantado e bonito. Correcto. Un saúdo. Veña, Igualmente. hasta logo, chao, chao. Chao. Pois non continuamos 5 minutiños máis, 5 e non máis, porque levamos 2 horas 19 minutos de directo, que isto xa é, bueno, en fin, brutal, pero a verdade é que Carlos Babí unha enciclopedia absoluta no que é a memoria histórica deste país, non? O sea, moi interesante, e eu creo que repetiremos no seu momento cando haxe novidades ou cando se poda, a verdade. Sí. A verdade Como viches aí, Borxa, non? Moi ben, non? A mí me gustou moito, sí, é un tema que tocas tantas cuestións que cada unha dá xa para un directo en sí mismo, e quizáis son temas aparentemente non máis serios do que podes atopar no Twitch, pero en todo caso necesarios e nos cumprindo o noso papel que nos corresponde como orgullo galego, non? Correcto. Nos facemos contidos, outro tipo de contidos tamén, pero... Sí. Que ahora que vexo aí a Moisés Pombo, que aproveito para saudalo que está aí no chat, quero preguntarlle unha cousa. Xa puideches dormir ou te sigue pitando o coche? Isto é unha pregunta que teño eu aí de... teño aí eu para pendente. Sí. Gustaríanos antes de marchar... dormiches, correcto. Gustaríanos antes de marchar, porque nos ides mandar a freír espárragos, comentar varias cousas. A primeira é que Borxa e eu pensamos que hai que cambiar a hora de inicio dos directos, basicamente porque agora levantaron os peches perimetrais dos concellos, salvo na área da Coruña, pero podemos sair do concello, non sa área sanitaria. Bueno, e abriu o que son os bares e tal. Entón, non sei como vedes vos, gustaríanos saber a vosa opinión, pero nos pensamos que as 20:45 é cedo para empezar. Entón, nos pensamos que de mantelos os sábados, como siga habendo toque de queda ás 22 horas, pois quizáis o mellor adialo ata as 21:30 ou algo dese estilo, non sei como vedes. Sí, e se o vedes para as 10 incide, pero bueno, hai 9:30, 10 menos cuarto, 10, porque eu ainda lle comentaba ao xa Anxo que hai, ainda que vas dar unha volta, chegas co tempo un pouco xusto, non? E eu entendo que agora tedes ganas de poder facer un pouco de vida, entón, bueno, dicide aí se vos parece ben mudar a hora, 9:30, por exemplo. Sí, ou 10, non sei. Ou 10. Todo o mundo di que sí, 9:30, 10. Claro, o problema das 10 é que logo nos podemos ir ata as 11 e pico. Ainda que tamén é certo que se pode cear antes, se o facemos ás 10, non sei. Claro, é que ás 10, por exemplo, hoxe xa nos iríamos ás 12 e algo. Ás 12, 12:20, sí. Bueno, hai outros colegas aí do Twitch que se van ás 6 a mañá e triunfan, ademais. Sí. Sí. Sendo sábados mellor cear e logo directiño, di Tirso. Sí, é certo. Sí, di aquí a xente 9:30. Di montones de basura. Montones de basura, por que tes ese nick? Eu vivo no Reino Unido, claro. Levamos unha hora a miña menos teoría é que é que se poñen eso por Anxo, porque Anxo dixo un día que poñede nicks fáciles e a raíz aí a xente fai o contrario. Correcto. Sí, 21:30 vexo eu, non que di a xente, decides por aí. Sí. Vale, o sea que 21:30 sería como hora mínima. Porque eu antes lle dicía a Borxa, joder, non sempre será moi tarde e tal, pero non, cada vez que vexo tamén penso que 21:30 vai ser hora mínima de empezar, non? Que aparte que sí que se pode cear un pouco antes. Entón, bueno, quero dicir, podemos poñela a dialas unha hora e poñelas ás 10 menos cuarto. De 9 menos cuarto a 10 menos cuarto, por exemplo. Sí, porque de 9:30 entre que entramos, presentamos, damos as novidades e tal, xa se nos vai a conversa menos cuarto, menos 10. Entón, sí. Vale, pois contade con iso. O segundo que vamos facer vai ser agradecer os seguimentos e as suscripcións, como sempre,
que tivemos nos últimos días. Así que voy a ello, ¿vale? Vamos a ello. Mesut Özil. Seguimos Mesut Özil, pero no Mesut Özil los futbolistas, sino Mesut Özil 23, Iván da Ponte, Xuval, Nadiu 88, Pablo Percus 3, Manu Fieiro, Norma Skult, Raúl Obarco, Mari 35, Gallego CCC, Zasibax, Mangeles VF, Joker 350Z, Maruxiña, Nubrián, Andrés López González, Rubén, Randoif, Ayopfer, Kevisamu 30, Prendelle, a Laura Son eu, Fenixi 03, Burn Toast 444, Dimitrovics, Baluepa, Luática, Ogabo 0, Daenvil 6, Kakaroto Loco. Perdón, Kakaroto Loco 007. No caso de tener 20 ou 30 ou 40 follows, teñamos 400 e miles de suscripcións, non o vamos facer, así que disfrutade destes momentos. Raquel Meleiro, Pacapi, M. Miragayam, Abraham Moute, Leaf Clover Finder, Lucía RB, Malachialala, Anxo Sobrino, Gakbai, Bertorega, Aztúa, Petrowski, Colas do Pieiro, Apartenos, Adrián Cosman, Nati Roy e Yolice. Benvidos á comunidade galega e galegos orgullosos máis grande de internet. Graciñas por ese follow e graciñas por esos primes, por esas suscripcións. A Nora Adriana, graciñas polo prime. Amador Fun, graciñas polo prime. E a Lucía Coresio de Teis por esos 2 meses suscriptores desta canle. Moitísimas grazas, que sempre se agradece todos este apoio. Estaba botando conta, se non me equivoquei, 47, 48 novos seguidores entre o pasado sábado. Superamos a barreira dos 700, con 704 seguidores. Por certo, o cuarto Twitch galego máis grande, pero seguimos... Creo que somos que máis crecemos, pero claro, había outra xente que xa estaba desde antes e ten máis. Pero bueno, aí estamos, que gracias aí a todos e a todas polo apoio. E que máis, antes de marchar? Bueno, comentar, por unha parte, estamos preparando aí uns directos para as próximas semanas que eu creo que se non saen adiante vos van a gustar moitísimo, con xente de renome, pero bueno, non vos adiantamos máis porque ainda estamos traballando nero, non? Pero máis inmediato, o sábado que ven, vai ser un directo un pouco diferente. Lembrades que hai un mes, 2, presentamos aquí, bueno, un pouco máis incluso, bueno, falamos aquí de que íbamos a lanzar un novo proxecto en Orgullo Galego, profesionalizar a páxina, sacar un Patreon, tenda online, etcétera, etcétera. Despois estes meses traballando, marzo vai ser por fin o momento, e bueno, para iso vamos a presentarvos todo isto, traeremos convidados que nos van botar aí unha man nalgúnas cuestións e explicaremos un pouco o proxecto e... De feito, imos presentarvos aquí o novo logo, nova identidade corporativa do Orgullo Galego e faremos unha votación aquí para que a xente diga se le gusta ou non le gusta. E se non lle gusta, pues que se le va a hacer porque é el que hai. Sí, sí. E a buscar motivos tamén de por que me vou a meter no mundo dos autónomos. Eu eso quero... Que opinamos de que Borja vai comezar a pagar cuota? Sí. Bienvenido. Sí. Hai que emprender. Hai un ano estaba dicindo que os autónomos eran todos os pequenoburgueses e agora que... Sí. Xa nos gustaría os que levamos Carallo, varios como solto anos. billete. Aí está, Orgullo Galego SL. Sí, podemos contar, temos esta semana vamos a xestoría e tal, non? A que a miña xa, porque todos sabedes, creo, casi todos que están aquí, eu son autónomo, fago webs e tal, xa desde hai varios anos, entón eu pago a cuota religiosamente. Seguido en YouTube. E eso, vamos ir ao noso xestor e tal. E entón, para dar de alta a sociedade, para poder vender... Nos porque, é dicir, como dixo Borja, se sacamos unha tenda online para vender cousas e sacamos un Patreon e tal, nos vamos a facelo legal, vale? Porque queremos emitir factura e tal. Entón,
para dar de alta a sociedade temos que levar 5 nomes. E eles logo deciden que nome porlle. Entón, nos levaremos Orgullo Galego, claro. Pero logo hai que levar 4 nomes máis. O Sabes? pobo, A ver cual queda realmente. Aí... o pobo SL. O Pobo SL. Pois mira, Pobo SL está ben. Bueno, pois Sí. eso. Próximo sábado, eso. Sábado día 9:30. 9:30, 9:30 importante. menos cuarto decidimos aí Borja e eu, pero bueno, por aí. Sí. E que máis? E o que dixo Borja. Pobo. O que dixo Borja. Estamos preparando, vale, para o día... Que día é? 13. Para o sábado 13, vale? Un directo diferente. Non vai ser unha conversa, vale? Vai ser un debate. Correcto. Vai ser un debate. Non podemos dicir quen, vale? Nos convidamos a 3 personas e esperemos que confirmen. E se non confirman antes do día... Bueno, o día 6, o sábado que ven, diremos quen son, vale? E quen está confirmada. Se non, as persoas que falten por confirmar ese debate, usaremos a forza da comunidade para increpalos nas redes sociales para que acepten, vale? Isto é así. Si somos capaces de facer isto, xa vos digo que non só vamos a reventar o Twitch galego, sino que eu creo que marcaremos un fito na comunicación deste país. Si se fai. Si non se fai, pois será un directo máis, así, unha carallada, nada máis. O sea, isto é así. Sí. Por que Lucía Cores pon as nosas caras e un Satisfyer? Que sobre o que di Anxo, nós estamos falando de ampliar os formatos nos directos, non? Para os próximos meses, porque non queremos estancarnos aí solo nas conversas, que de feito eu tamén aproveito para preguntar aí que vos parecen, porque eu ás veces teño a impresión de que nos estamos estancando só no mismo formato. Anxo non está tan de acordo, el ve as cousas moito máis positivo, pero eu rayome moito a cabeza. Eu apoio este formato. E incluso manter este formato e ampliálo a outros máis, non? Eu creo que temos que aspirar a iso, pero bueno, e o que comentan sobre o día 13, se eso sae adiante, eu creo que vai ser un directazo tremendo, diferente e bueno, en todo caso, vamos a sacar aí estamos pendentes de confirmar unhas persoas que eu creo que xunto con ese directo do día 13 eu creo que podemos pegar un chimpo moi grande. Di Moisés, hai que mantelo porque o formato está moi ben. Pois sí, a ver, eu di Pitus, eu adoro as conversas. Eu o que lle comentaba Borja co tema este das conversas, que eu entendo, é o que el di, é que nos, Orgullo Galego ten un xeito, este canle é un pouco diferente ao resto da canes do Twitch galego. Quero dicir, o Twitch galego, como casi todas as canes de Twitch, ainda cada vez menos, van de videoxogos ou de humor, na práctica. E nós non vamos nin de videoxogos nin de humor, vamos de outras cousas. Ademais, nós non somos... Mira, para humor... Para videoxogos xa temos a Inowall, temos a Antón, temos a Mars, temos a Recuncho e a Enxebre Games, etc. Para humor, pues temos a Brais Doval, a Telejaita, a Gabi e ese tipo de formatos. E nós non somos unha cousa nin outra. E aparte, nós para facer humor somos demasiado serios, secos, non se nos dá. O sea, isto é así, nós somos outra cousa. Somos outra oferta diferente. Claro, eu xa dixen moitas veces que non me gusta a felicidade en exceso, así que non valería para iso. Lucía di que está a 15.000 puntos de poder pedir que traías a Tom Hardy. Bueno, sí, eu sei que hai máis dunha persona que está acumulando puntos para pedir cosas raras así para atraer, que está ben, non hai ningún problema. Sí, no, eu en todo caso o que digo é manter este formato e ampliálo e facer cousas novas, non? Debates, bueno, ese tipo de cousas que eu creo que camiñaremos cara aí e comenta Alba Chantada o problema de cara ao verán, sí. Cara ao verán... A ver, o tema é eu, por traballo, ata maio, pois vou ter que non se van poder facer os domingos, pero logo probablemente podemos pasalos os domingos outra vez, os domingos ás 10 ou ás 9, aínda que en agosto non os faremos, ou faremos outras cousas. Sí. Non vamos estar aquí, o mellor, 3 horas dándole al tal. Dicía Moisés antes que por que non me quedo eu e fago asalariado a Borxa.
A ver, eu podo comentalo perfectamente, porque isto falámoslo, Nos falamos como organizar estas cousas. A primeira é que os autónomos non temos responsabilidade limitada, temos responsabilidade total. É dicir, se pasa algo, se polo que sexa contraemos unha débeda, os autónomos pagamos con todo o noso patrimonio, con todo o que teñamos, con toda a conta bancaria, con todo. Mira, eu non teño nada, estou unha casa alugada, non teño coche, pero pagaríamos con todo o patrimonio. E unha SL ten unha responsabilidade limitada respecto ás débedas. E o segundo sería o tema de reparto dos beneficios, pagos de IRPFs e tal. É mellor facelo deste xeito, é mellor que compute unha sociedade a que eu o contrate e tal. Ademais de que, porque si en 3 meses ganamos 700 euros ou 500, eu teño que pagar un salario a Borxa. Ademais de que eu non quero ter empregados, eu non quero roubar a máis valía de ninguén. Así que... O que comentades aí dos bares e todo, si vamos ter que ir vendo sobre a marcha. No verán é probable que igual teñamos que facer entre semana, non? Porque obviamente a xente o fin de semana vai ir á praia de tapas. Bueno, nós tamén teremos que ir a coñecer os nosos recunchos aí para fornecer de material a páxina web. Correcto. E esas cousas, non? Pois sí. E non sei se hai algo máis. Vexo que aquí a xente está moi animada. Pois eu quero toda esa animación o próximo sábado troleando a muerte. Todo, el logo, os colaboradores, os artigos, os patrons, todo. Hai que vir aquí a trolear. Sí, sí. E nada máis. Carallo, como solta o billete. Di Moisés que non ia mal. Xa sei que non ia mal, home. Si non pensei que fora mal, ni contestei que fora mal. Expliquei, no? Eu son moi aberto nestas cousas. E eu explico perfectamente, o sea, e honestamente as historias, quero dicir, no, xa sei que non era mal, joder, obviamente. Moisés a min aí me gustou moito un vídeo que sacou aí unha ou 2 semanas sobre os días a semana e tal, que eu non sei se o pode poñer por aí para recomendarlle a xente que está conectado, porque é un tema que tes que eu non sei cando foi, fai 15 días creo que falaba sobre, bueno, os días a semana na forma das feiras e tal. Correcto, sí. Que está moi ben e é un tema que eu creo que ten que ir tirando por aí tamén. Moisés, pon aí o vídeo, fai spam aí de valor. Sí. Bueno, pois non moito máis, me parece. Quen temos por aí? Vamos facer unha raíz. Do Sol Rei, o do túnel da Porta do Sol de Vigo. Sí, algún día terás que facer un sobre a manía obsesiva do alcalde de Vigo por talar árbores. Correcto. Bueno, temos tres directos ahora mismo. Temos a Gabi, temos a Entrevistas e temos a Recuncho Gamer. Gabi está con unha chica que se chama Tania Beiras, e creo que é unha cantante de orquesta, se non me equivoco. Non sei, creo. Entrevistas é unha canle de entrevistas, con o seu propio nome indica, que están facendo unha de deporte e fútbol sala, pero levan hora e media, non sei se estará rematando. E logo está Recuncho Gamer xogando golf. Así que que opinades? A quen Tania canta na orquesta. Eu voto por Gabi. Vamos a facer unha raíz a Gabi, veña. Pois veña, vamos facer unha raíz a Gabi. Recordade, próximo sábado va a ser directo de o sea, así de chambonada, de facer tal como si hacemos aquí. Mira, voulle pedir a persoa que nos está facendo o logo, porque o logo e a nova identidade corporativa e tal, porque non somos ni Borxa nin eu, vale? Collemos unha persona que aparte prolífica, vale? Fai bastantes deseños para o servidor de Twitch galego e estas cousas, non? Para que nos fixeran os logos e que nos pasara la receta. E voulles pedir, non sei se pedirlle que me pase as diferentes probas que fixo e facemos un tier list de logos. Tier list de logos, de propostas de logo do Orgullo Galego. Por exemplo. Pois sí. Bueno, veña, vámonos a ver a Gabi. Non sei que algo así por dicir Borxa.
Non, nada máis, nada máis. Lembrade, o próximo sábado 9:30, non 9 menos cuarto, 9:30, 10 menos cuarto. E Sí, nada máis. anunciarémolo en redes. Moitísimas grazas a todos e todas. E nos vamos de raíz a saudar a Gabi. Veña, chao, chao, Veña, chao, boas noites. chao, chao, boa noite.